Bos días. Reanudamos a sesión co punto 5º da orden do día. Preguntas para resposta oral do presidente da Xunta de Galicia e as comenzamos ca pregunta de don Armando Ojea, portavoz do Grupo Parlamentario Mixto. Gracias, presidente. Bos días, señorías. Bos días, señor presidente. Vou empezar mostrando ao señor presidente unha fotografía, non sei se verá, bueno, dúas fotografías, non sei se se verán desde aí, donde se ven o que hoxe poderíamos chamar as dúas partes de Galicia. Temos, por un lado, unha foto da costa, preciosa, o ceo e o mar, igual de azuis, como decía aquela canción, e despois o color negro dos Montes Queimados da provincia de Ourense. Teño varias semellantes, non? O contraste entre o negro ardido dos incendios de Ourense e a beleza do litoral. Bueno, estas fotografías ilustran o que moita xente debería entender, que a prioridade, tal e como manifestamos na nosa emenda global aos orzamentos, a prioridade de inversións en Galicia para o ano 2026 debería ser a recuperación da provincia de Ourense, sobre todo das zonas afectadas polos incendios. Sin embargo, como vostede sabe, recientemente nunha comisión parlamentaria o Grupo Parlamentario do Popular propuxo de xeito explícito que se priorizase as inversións no litoral, inversións que na inmensa maioría dos casos se fala como meramente estéticas ou meramente decorativas, que poderíamos decir. Nós non temos nada en contra de que se embeleza o litoral, o que si non nos parece axeitado, polo menos neste ano, é que esa sea a prioridade de gasto. Pensamos que a prioridade de gasto, como digo, debe ser a recuperación da provincia de Ourense dos incendios e hasta nos pareceu frívola pois esa proposta do Grupo Parlamentario Popular en comisión de que se priorizase as inversións no litoral para este ano. Entonces a pregunta que lle vou facer, o que xa está registrada e que xa conoce, é moi sinxela. Vostede ten pensado facerlle caso, vostede ten pensado seguir esa petición que se aprobou en comisión, lóxicamente, porque ten a maioría o Partido Popular nas comisións, de priorizar o gasto no litoral neste ano que entra ahora no 2026, ou pola contra ten pensado priorizar a inversión da Xunta de Galicia na recuperación da provincia de Ourense e dos efectos dos incendios, como nalgúnha vez, claro, no flagor dos incendios. Creo lembrar que en algún titular ou en algún momento dixo que esa iba a ser a prioridade para o ano 2026. Dixo vostede, ou creí non ler ou mellor foi algunha interpretación de periodista. Lóxicamente, nós manteñemos que a prioridade debe ser a provincia de Ourense para este ano, a recuperación dos incendios, e o tempo sobra para adecentar o litoral. O litoral galego xa é bonito tal e como está e non hai ningunha presa en arranxar os chiringuitos e todo eso do que está falando estes días o goberno, unha vez que asumiu as competencias do litoral. Eu entendo, lóxicamente, comprendo que este moi emocionado pois que con esas novas competencias asumidas, pero volvolle recordar que a provincia de Ourense debe ser, na nosa opinión, a nosa prioridade a hora de invertir para recuperar os efectos dos incendios e para revertir a situación que, como vostede sabe, estimamos de discriminación estrutural e sempiterna desa provincia por parte dos sucesivos gobernos da Xunta. Lembrolle a pregunta, ten pensado seguir a instrucción da Comisión Parlamentaria que lle pide priorizar as inversións no litoral, ou pensa facer oídos xordos a esa petición habida conta de que parece lóxico que a prioridade para este ano 2026 debe ser a recuperación dos Montes Queimados da provincia de Ourense. Nada máis, gracias. Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señorías. Señor Ojea, primeiro agradecerlle, é unha novedade que na primeira das dúas preguntas o que está escrito que se iba a preguntar corresponda co que despois se pregunta. É toda unha novedade, se nota que hai un cambio, eu agradezo moito e celebro tamén poder contestarlle, aínda que se esa
cada moitas sesións de control. Non creo que o celebre tanto como o señor Besteiro, que se non tuvo tempo últimamente para lerse ni sequera a pregunta que me formulaba, como estaría ahora se a tivera que facer, señor Besteiro. Por lo tanto, creo que este descanso non lle ven mal para poder dedicarse a arreglar outras cousas. Señor Ojea, teño, sinceramente, primeiro agradezolle, xa digo, porque coincide o que me pregunta co que agora formulou. Teño vostede por unha persona non sectaria, bastante exacta nas cousas que di, sempre moi correcta, por lo tanto, lle pido aquí que non caiga no que cae algún grupo de oposición de aquí, de dar carnés de eles de galegos. Vostede, non digo que o fixera, pero non caiga a tentación de bons orensanos ou malos orensanos en función de se nos preocupamos ou non nos preocupamos. Preocupámonos moito por Ourense, o seu partido preocúpase, non teño ninguna dúbida, e o Partido Popular tamén. Somos o primeiro partido na provincia de Ourense e por algo será, casi coa mitade dos apoios. E por algo será, porque cumprimos. E mire, vostede que un home de números, o mellor exemplo é o orzamento que aprobamos onte. Creo que un orzamento potente, que vostede, por certo, non presentou ningunha emenda ao seu articulado. Non sei se porque máis ou menos veu que, con independencia do que pregunte agora, que se estaba cumprindo, pero creo que o estamos facendo. Claro que nos preocupamos polo desenvolvemento do litoral, e é certo, Ourense non ten litoral, ten outras moitas cousas moi valiosas que debemos coidar e promocionar, e o estamos facendo. É un mandato deste Parlamento, que por certo vostede non votou en contra, e agradezo, que exercéramos a nosa competencia dedicando tamén recursos orzamentarios. Pero iso non quere decir que descoidemos ni moito menos todo o demais. Vostede fala na súa pregunta dos incendios. Efectivamente, foi un compromiso do meu goberno, meu persoal, de actuar rapidamente para a reconstrucción. Oiga, outro día facíamos un balanzo no Consello da Xunta, casi 18 millóns de euros en axudas convocadas e pagadas na súa maioría en menos de 3 meses. O Goberno Central ainda está empezando e sabe Dios cando remata, porque ainda non rematou as dai 3 anos, imagínese as dos incendios de menos de 3 meses. Por lo tanto, imos seguir traballando, señor Ojea. Ahora, na segunda quenda, intentaré dar máis detalles, pero quédese con algún dato importante. Cada cidadán de Ourense vai recibir no orzamento casi 4 veces máis do que sube o orzamento. 5.700 euros por habitante ourensán, un 9,3%, que máis que o ano pasado, e sube 4 veces máis do que aumenta o orzamento. Se facemos a conta en ano 2020, un 40%. Que quedan moitísimas cousas por facer, por suposto. Que vostede está no seu dereito e casi na súa obriga de solicitalas e fiscalizarnos, por suposto, e nós de cumplir, pero non lle quepa ninguna dúbida que para nós Ourense é fundamental. E, sinceramente, creo que cada vez que preguntamos os ourensáns, así o recoñecen casi co 50% dos apoios que, sinceramente, aspiramos a mellorar. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Réplica, señor Ojea. Gracias, presidente. Señor Rueda, nos presentamos unha emenda á totalidade. De alguna maneira, pois negamos a maior, non? Non vou a repetir aquí os argumentos, pero tal e como reflexaron os números, desde o punto de vista da inversión en termos territoriais, a provincia de Ourense recibiu moitísimo menos que o resto das provincias. Xa digo, non vou repetir os argumentos porque xa se falou cando se falaron das emendas á totalidade. É certo que non presentamos emendas parciais porque sempre teñen a trampa de que tens que dicir de onde quitas para poñer, e sempre eso dase moito a demagoxia. De algún xeito negamos a maior de xeito directo. Entendimos que a emenda a totalidade, pois, porque por motivos numéricos, como xa se dixo, ademais nas propias sesións das comisións terceiras nas que se analizaron polo miúdo os números, a provincia de Ourense recibía unha proporción, tanto en términos relativos como a cantidades absolutas, moito menor que as outras provincias, e xa digo, non vou repetir eso. Pero, de todas formas, a pregunta non me respondeu porque a palabra clave na miña pregunta
pregunta era a palabra prioridade, porque a comisión na que se lle pediu ao seu goberno que priorizase as inversións no litoral utilizou explícitamente esa palabra, a palabra prioridade. E eu quero que vostede que responda si a súa prioridade, desde o punto de vista territorial, me refiro, a prioridade do seu goberno para este ano 2026 vai ser o litoral, tal e como se lle pediu desde esa comisión, a ver se lle fai caso, ou si, volvo a decir, desde a perspectiva territorial, a súa prioridade vai ser a recuperación da provincia de Ourense, a recuperación dos efectos negativos dos incendios. E volvo a repetir, nós fixemos unha emenda á totalidade. Non entendemos que as cantidades destinadas á provincia de Ourense sexan as necesarias. E, ademais, os números están aí, apareceron incluso resumidos en moitos artigos de prensa. E xa digo, parecenos unha trampa, non lle seguimos o xogo das emendas parciais, donde, en vez de poder dicir de onde quitaríamos de calquera parte para poñer en calquera outra parte, un debe ceñirse a unhas áreas de gasto nas que, para mover diñeiro a unha cuestión sanitaria ten que salir dunha cuestión sanitaria, ou mellor para unha cuestión de educación ten que salir de outra de educación. Non, esa é unha trampa. Nós pensamos que as emendas parciais debían ser para mover de calquer concepto de gasto a calquer concepto de gasto, inda que non se manteñan as áreas. Entón, non entramos nese xuego. E, precisamente, se tuéramos poder de goberno, cambiaríamos eso. Trátase de decir, quitamos dinheiro de aquí para poñer aquí, pero misturando os conceptos. Non temos por que quitar de sanidade para mover a sanidade, podemos quitar o millor de festexos para mover a sanidade. Iso é o que se debería poder facer e non tal e como está o reglamento a hora de poder presentar emendas parciais. Pero, bueno, como digo, deso xa se falou, e volvo a repetir que a nosa palabra, que a palabra clave na miña pregunta é a palabra prioridade. Pretende priorizar o gasto no litoral ou pretende priorizar o gasto na provincia de Ourense para recuperar dos efectos dos incendios? Nada máis, gracias. Gracias. Peche da pregunta, señor presidente. Moitas gracias, señor presidente. Señor Ojea, pretendemos facelo todo con sentidiño. Entonces, claro, vostede lle chama trampa a priorizar recursos. Claro, pode facer como fan os grupos de oposición, que sacan da sanidade para decir que a sanidade está moi mal. Non saben ni de onde sacan. Claro, o estar na oposición e non ter moitos visos de gobernar leva ese tipo de cousas. Alégrome que vostede, polo menos, esa responsable, se dea conta de que cando un ten que decidir e manexar recursos públicos, ten que ser responsable do que prioriza. E, polo tanto, efectivamente, o orzamento, o que se gasta nun sitio, se deixa de gastar noutro. Por iso hai que ter tanto cuidado en facelo. Por iso algúns aparte de outros problemas de non ter maiorías, renuncian a facelos. Pero nós sí que os facemos porque gobernamos e priorizamos. E imos intentar priorizarlo todo dentro dos recursos que temos. E nese todo non lle quepa ninguna dúbida que está a provincia de Ourense. Permítame que lle diga unha pregunta, vostede fala de recursos orzamentarios, orzamentos para 2026, cantidades consignadas, non proxectos a moitos anos. 35,6 millóns para as obras do Hospital de Ourense, en Sanidade, 1 millón para as obras e equipamento do Hospital de Verín, 6 millóns para centros de saúde da Rúa, reformas en Muñes ou Aborás e o novo CIS da cidade. En Educación, 14,2 millóns para facer obras de mellora en centros orensán, 6,3 para a Escola de Enxeñería Aeronáutica e do Espazo, en Ourense, 800.000 para o novo Instituto de Pereiro de Aguiar, anualidade do ano que ven, que vai ser ao final cando se remate 10 millóns de euros. O ano que ven, 800.000. En vivenda, 6,8 millóns para construir vivenda pública. E máis, se tiveramos máis colaboración do Concello de Ourense. 2,8 millóns para rehabilitacións na cidade de Ourense e en Ribadavia. 2,1 millóns para desenvolver solo para vivenda protegida. E máis, que poderíamos facer con máis colaboración. En materia industrial, 6 millóns de euros no polígono de San Cibrao das Viñas e Tecnópole. Servicios sociais, agardo que ano que ven poidamos rematar a residencia da Fundación Amancio Ortega e a sexta que se remataría e poñela xa en marcha, asumida e costeada pola Xunta. Oficinas de emprego do Carballiño e na Ponte, no barrio Ourensán da Ponte, reformas. Infraestructuras, 4 millóns para a estrada de Celanova e a estrada que vai para de Celanova Fronteira, e a estrada que vai da Gudiña á Rúa. E 1,5 millón para o último treito de circunvalación leste na cidade de Ourense. Patrimonio cultural, restauración da Catedral de Ourense e de varias igrexas, Beade, Vilaza,
Riaza, a promoción da Ribeira Sacra como para que a declaren Patrimonio de Humanidade, tamén Costa Cartos. Ámbito tecnolóxico, remataremos o Centro de Ciberseguridade e colocaremos a Ourense nun lugar punteiro, nun tema cada vez máis punteiro. Estamos á espera de asignar, está listo xa, co Concello de Ourense, ese convenio que vai ser pioneiro para loitar contra o cambio climático, zonas de sombra, e o corredor verde na avenida Otero Pedrallo, así se chama este convenio, e que vai servir para que os cidadáns de Ourense, os que os visiten, poidan disfrutar dunha temperatura, dunha baixada de temperatura nos meses máis cálidos de ata 3 grados. Son moitas as cousas que están consignadas. Señor Ojea, que vostede pudo emendar, non o fixo porque di, vostede fala trampa, eu chamolle gobernar, decir que é prioritario e o que non. Nós creemos que isto é prioritario e, por suposto, que creemos que tamén é prioritario desenvolver a lei do litoral. Aí Galicia ten unha enorme oportunidade, pero iso non significa descoidar as outras zonas de Galicia que son importantes. E, dende logo, entre as máis importantes, sen dúbida, a provincia de Ourense. Por lo tanto, cal é a nosa prioridade? Toda Galicia. Dentro de toda Galicia, Ourense xoga un papel importantísimo, sen ninguna dúbida. Lle volvo a decir que cada vez que preguntamos aos ourensáns, así nos lo recoñecen, por suposto que podemos facer moito máis, en eso estamos traballando. Agradezolle a pregunta, agradezolle que o que dixo que me iba a preguntar fora o que despois me preguntara, porque así Besteiro, señor Besteiro, se dá conta, é moitísimo máis fácil. Debería tomar exemplo. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Pregunta de doña Ana Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Señor presidente, señorías, estamos no último pleno deste ano 2025 e gustaríame deixar aquí unha mensaxe para o conxunto da sociedade, pero moi especialmente para as mulleres. Tolerancia cero ante a violencia machista, veña de onde veña e afecte a quen afecte. Esa é a miña convicción, porque, desde logo, os casos de violencia machista non poden quedar impunes e temos que estar sempre do lado das mulleres. Ao longo deste 2025 coñecemos comportamentos machistas repugnantes e eu creo que hai que decir sin medias tintas que a resposta que se lles deu non estivo á altura cando afectou a responsables políticos. E creo que todo isto o que nos di é que temos que traballar con máis convicción para que non haxa ni un só paso atrás, que hai que traballar por a igualdade real e, desde logo, que o feminismo é máis necesario que nunca. E indo xa a cuestión, señor Rueda, este pasado domingo miles de galegos e galegas volveron a decirlle nunha masiva movilización Galiza sí, Altri non. Miles de galegos e galegas volveron a decirlles que a vida da xente do rural, da xente do mar, é máis importante que a conta de resultados dunha empresa portuguesa e que non podemos convertir o noso monte nun gran eucaliptal. E a cuestión, señor Rueda, é se vostede vai escoitar aos galegos e ás galegas ou vai seguir de comercial de Altri. Pídolle que por unha vez non se esconda detrás dos técnicos, porque todo o mundo neste país sabe que esta decisión é unha decisión política que tomou o Partido Popular antes de que houbera ni un só informe sobre a mesa. E este é tamén un exemplo de por que son vostedes un bulo goberno, porque Altri é o bulo dunha biofábrica téxtil que, en canto pasaron as eleccións, soubemos a verdade. Soubemos que era unha macrocelulosa capaz de poñer en risco o río Ulla, a ría de Arousa e levarse por diante miles de postos de traballo. E, desde logo, tamén lle queremos hoxe preguntar, señor Rueda, por que está ocultando documentación sobre Altri? Por que oculta
o memorándum que asinaron con Altri, que é o que ten que ocultar. O que non pode ocultar é que vostede goberna para as empresas amigas do Partido Popular e Altri é que é un exemplo moi claro. Quen é socio de Altri, señor Rueda? Grinalia, a empresa na que traballa a súa compañeira de partido e exconselleira Beatriz Mato. As portas xiratorias sempre ben engrasadas no Partido Popular. Pero este señor Rueda non é o único exemplo, é que tamén vemos o que está pasando con Ribera Salud, que é propietaria de Povisa, con quen vostedes tamén teñen un acordo secreto por valor de 98 millóns de euros. Sí, encima ríese o señor Rueda. Un acordo que non envían a este Parlamento e que lle ocultan á cidadanía, a pesar de que xa sabemos como actúa Ribera Salud. É que puidemos escoitalo todos e todas. Quere aumentar beneficios a costa de recortar en saúde. E eu o que lle pregunto, señor Rueda, é se pode garantir que esas prácticas non se están producindo en Povisa. E o que o reto é a que faga público ese contrato millonario e a que se realice unha auditoría para garantizar que cos cartos dos galegos e das galegas esa empresa non está facendo negocio a costa da saúde. Señor Rueda, estos son exemplos de como vostede goberna para as grandes empresas. A cuestión é, vai seguir facendo ou vai empezar a defender por unha vez o interese dos galegos e das galegas? Gracias. Resposta do presidente da Xunta. Moitas gracias, señor presidente. Señor Pontón, me pide que non me ría. É que é mellor reírse, de verdad. É mellor reírse, estamos en Nadal, que tomarse en serio algún dos disparates que vostede di. Ponse estupenda contra o machismo e a corrupción. Pois falemos deso. Que van facer na Diputación de Lugo se o día 14 o señor Tomé é necesario para que o PP non goberne a Diputación de Lugo? Que van facer? Señora Pontón, a que non lle gusta a pregunta, que é incómoda, que sempre arrulle. Vayamos ao tema, esta vez sí que vai ao tema, para non falar moito diso. Tolerancia cero contra o machismo. E hai poucas semanas, o 25N van vostedes a rodear a sede dun partido, que o Partido Mayoritario en Galicia, é a acosar as mulleres que estaban ali traballando e vostede é incapaz de condenalo. Pero que tolerancia cero? Tolerancia cero contra o machismo, e aínda non tuvo a mínima valentía política para condenar os insultos machistas a unha conselleira. Non foi capaz, non será porque non lle pedimos veces, vostede sempre mira para baixo, non quere decir nada, non é capaz de condenalo porque prefiere pasar a vergoña aquí de que lle riñan os xefes do seu partido, señora Pontón. Eso é o que pasa. Xefes ou xefas, non sei, porque tamén hai moito oscurantismo. Pero isto que hai, e ven aquí, tolerancia cero contra a corrupción, pero si gobernan cun partido que nos está dando un espectáculo un día si outro tamén, o seguinte etapa anterior, vostedes van de gachete en todas partes, pero que tolerancia cero contra que, señora Pontón? Así vai todo, e ahora resulta que me ven cos seus grandes clásicos, os amigos o de sempre, non me está dicindo nada novo, non, somos os amigos, todo ese rollo só sabemos, señora Pontón. Todo ese rollo só sabemos. Saben que se resume? No que vostede dixo, dice, todo o mundo sabe que por enriba das decisións técnicas están as decisións políticas. Oiga, será onde vostedes gobernan, Aquí, absoluto respeto o que din os técnicos. E sabe eso de que van ustedes. Sabe o que Altri para vostede? Un comodín cada vez que se ve agobiada con problemas internos, pois saca este tema e nos ven co de sempre. O de sempre, señora Pontón, é que este goberno leva moito tempo con responsabilidades públicas, cumplindo con respectos técnicos, e vostede con este tipo de cousas, por enriba das decisións dos técnicos están as decisións políticas, eso explica que vostede leve 25 anos atornillada ao banco da oposición. Mais nada, moitas gracias. Gracias.
Réplica, señora Pontón. Señor Rueda, ven hoxe aquí a darnos moitas leccións de feminismo. Ven aquí a decirme que me estou estupenda, sí, que estou agobiada, que teño que obedecer aos meus xefes. Que falta de respeto, xa non por min, por todas as mulleres deste país e por esta institución. Que maneira de degradar a vida pública. Sí, señor Rueda. Ese é o nivel que vostede... Si me deixan falar as señorías do Partido Popular. Señorías inclúe a todos e todas. É o que ten a linguaxe inclusiva e o feminismo. Hoxe o señor Rueda ven aquí a darnos leccións, non? Ven aquí a darnos leccións de feminismo, non? E eu non teño ningunha pregunta incómoda. A pregunta, en todo caso, que terá vostede que responder é se quere valerse dun suposto acosador sexual para chegar á Deputación de Lugo. Ese é o que quere vostede, señor Rueda. Sí, es que é o que vostede nos acaba de decir. Responda, señor Rueda. Silencio, por favor. O BNG ten unha posición moi clara, que é tolerancia cero co machismo. E non sei se o Partido Popular pode decir o mismo. Señor Rueda, pero que leccións nos dá vostede? Si tuvo durante meses sentado o seu carón no Consello da Xunta a un conselleiro que sabía que tiña unha denuncia presentada na policía por agresión sexual. Pero que clases de lección de feminismo? Sabe o único que demostra? É que a vostede lle importan un pepinillo en vinagre as mulleres. Non lle importa nada. O único que lle importa é o poder polo poder. Ese é o seu compromiso coas mulleres. E non respondeu, sí, o señor Rueda moléstalle que non se lle fagan as preguntas, pero logo el non responde as que se lle fan. E eu fíxenlle unha pregunta moi concreta. Vai vostede seguir gobernando para as empresas amigas do Partido Popular? Porque, mire, volve a esconderse detrás dos técnicos, cando todo o mundo sabe que vostede, os únicos técnicos que lle gustan son os que lle dan a razón. E o que fai o Partido Popular é cambiálos cando non lle dan a razón para que poñer a cargos, por exemplo, a excargos do Partido Popular, a asinar os informes que xa tiñan elaborados. Ou o que lles gusta é tamén cambiar a lei as medidas do que lle piden as empresas. Se acaban de facelo onte mesmo coa lei de acompañamento. E non lle contestou, xa non a min, a sociedade galega, que lle está pedindo que rexeite un proxecto que é unha bomba ambiental para este país, que lle dea carpetazo definitivo a un proxecto que está poñendo en risco o río Ulla, a ría de Arousa e a miles de postos de traballo. Pero vostede ven aquí con esa prepotencia que o caracteriza. Primeiro xa, sempre faltarme a min ao respeto, faltaría máis, sí. Pero, sobre todo, a faltarlle o respeto á cidadanía, porque a súa obriga como presidente é dar contas no Parlamento de Galiza. Vai vostede darlle carpetazo definitivo a esa macrocelulosa contaminante? Sí ou non? Diga o señor Rueda. É o que lle está pedindo a cidadanía. Vai vostede seguir permitindo que se faga negocio coa saúde dos galegos e das galegas? Sí ou non? Faga públicos esos acordos secretos que ten con Altri ou con Rivera Salud. E, sobre todo, señor Rueda, deixe de xogar co interese xeral deste país, deixe de xogar co interese de Galiza, porque vale moito máis o noso país que os intereses dese tipo de empresas. Pense nos galegos e nas galegas e non nos aguinaldos que logo lle chegan a excargos do Partido Popular. Terminou o tempo, gracias. Peche da pregunta, señor presidente.
Señor presidente, señora Pontón, como un pepinillo en vinagre, dixo, non? Vostede, exactamente. Isto é o nivel, Este nivel, mire, eu falei de... Dicen cefas, porque xa sei que se non saben o vitimismo, cefas e cefas se podían mirar para arriba, non sei, que non sei o que teñen exactamente, pero está claro que ese tema a vostede, en canto lle aumentamos, ao final acordouse do que preguntaba os últimos 20 segundos. Sí. Non me contestou algo fundamental. Que van facer o día 14? Que van facer o día 14, señora Pontón? Van romper, vanse poñer de perfil, como están a toda agora. Eu non dou leccións de nada. Vostede se levantou e empezou a darnos leccións a todos do estupendos, efectivamente, que son vostedes. Os do bloque en todos son perfectos. O malo é que cando teñen que predicar co exemplo fan todo o contrario. E aí están os exemplos que poña a acosar a traballadoras nunha sede. E vostede non é capaz de decir nada. Insultar con insultos machistas a unha conselleira, vostede non é capaz de decir nada. Por lo tanto, o mellor era convinte dar menos leccións e practicar máis co exemplo, señora Pontón. Sobre a cuestión, porque eu lle quero contestar a súa pregunta, digo, claro, mentras os plantexamentos sexan eses que vostede non lle ten ningún respeto, eu o comprendo no fondo, e perdone que lle digo outra vez, xa sei que lle fastidia moito, pero é que é certo, o non ter estado nunca nun goberno fai que un non comprenda os procedementos, sobre todo que non respecte os profesionais. Como que eso que os únicos técnicos que nos gustan, non sei o que dixos, que, mire, os técnicos son os que son, e din o que din, señora Pontón. O mellor non o fan vostede nos sitios onde goberna e non entende que non se o fagamos, pero desde logo se o facemos. E, polo tanto, así seguiremos. Fala de lobbies, fala do de sempre, señora Pontón. Fala do de sempre para non decir nada. Mire, eu lle pido un respeto a todos os funcionarios da Xunta de Galicia. Lle pido un respeto a todos os proxectos industriais, en xeral, digo, os que vostedes espantan coas súas negativas continuas, ese negacionismo, ese aquí non se pode facer nada, esa manifestación en canto non fagas o que a mí exactamente me parece que é o que hai que facer. Para iso, señora Pontón, primeiro hai que ganar unhas eleccións. Sí. Ese é o problema, que vostedes, como non gañan as eleccións, pois xa o dixeron, a algarada, o conflito e a tensión como sistema. Pero eso non é o que queren os galegos, señora Pontón. Se vostede quere seguir encabezando o nacionalismo do non dende a oposición, pois sí, así leva moitísimos anos, nós estamos encantados. Eu prefiro levar o goberno do sí, presidilo neste momento, e tela vostede eternamente como o nacionalismo do non liderando a oposición. Non sei se é o mellor para Galicia do punto de vista da oposición. Dende o goberno intentamos que así sexa. Pero, dende logo, se o que vostede quere, leva moi bo camiño. Mire, intente algunha vez falar en positivo, decir que sí ás cousas, atraer investimentos, decir que Galicia é unha terra donde a xente que queira vir investir aquí pode ter a seguridade xurídica dun goberno, dunhos técnicos que miran como hai que facer as cousas e as fan ben. Unha terra con estabilidade, unha terra que aprobou os seus orzamentos, unha terra acolledora. Comprendo que eso, o nacionalismo que quere unha terra pequena, achicada, non lle vai moi ben. Pero isto que hai, señora Pontón, un pouquiño de Galicia calidade non lle viría mal a vostedes tamén, sinceramente, non lle viría mal. E polo tanto, señora Pontón, sigamos cada un no noso papel. Nos gobernando que nos puseron os galegos e vostedes na oposición de non, que parece o que lles gusta. E un último consello, remato xa, señor presidente, se é un pouco valiente, esa bravura que ten aquí, que ni unha sola crítica ao goberno central con todo o que estamos vendo, eu lle diría que esta vez sería convinte que o fixera. Parece mentira, señora Pontón, que haya socialistas moito máis exixentes, moito máis críticos e moito máis valientes contra o Partido Socialista que vostede mesmo. Máis nada e moita gracias. Muy bien,
Bueno, quero saludar a que nos acompaña hoxe na tribuna, aos invitados, e tamén, por suposto, tamén o presidente da Fundación Otero Pedrallo, o presidente da Real Academia, a secretaria do Consello da Cultura, director xeral de Política Lingüística e o director xeral de Cultura, e a todos vostedes, pero vou a dar lectura, vamos entón a esperar que entre ese colexio, porque vou a dar lectura a unha declaración institucional a que chegaron os grupos por acordo unánime e vamos esperar que entren os estudiantes, porque é unha declaración, eu penso que é importante. Que colexio é o que acaba de entrar? Acaban de entrar os alumnos o Colexio Hijos de Cristo Rei de Oleiros, teño entendido que son. Sí, pois nada, benvidos tamén ao Parlamento. Entón, vou a dar lectura, se lles parece, a declaración institucional que di: o vindeiro ano 2026 fanse 50 anos do pasamento de don Ramón Otero Pedrallo, figura esencial das letras, do pensamento e da identidade galega contemporánea, así como o centenario da publicación dunha das súas grandes obras, a Guía de Galicia. Profesor, ensaísta, xeógrafo, novelista, político e membro destacado das Irmandades da Fala e máis tarde do Partido Galeguista, Otero Pedrallo foi un dos piares do florecemento cultural e intelectual da Galicia, representante dunha xeración que soubo vincular o galeguismo coa defensa da cultura universal e co compromiso coa nosa terra. A súa obra literaria e científica, que abrangue a narrativa, o ensaio, a historia, a xeografía, a filosofía e o pensamento político, segue a ser un referente de estudio e de inspiración. O seu exemplo de dedicación a Galicia, a lingua e a cultura galega merece, neste marco conmemorativo, un recoñecemento institucional amplo e transversal. Desde o seu prolífico labor non deixou xénero literario sin cultivar, o que lle valeu a designación como patriarca das letras galegas. Desde o ensaio á novela, desde a poesía ao teatro, o artigo xornalístico ou o traballo científico, tanto histórico como xeográfico, constituye o inmenso, case inabarcable mundo literario de don Ramón, o que hai que engadir a parte máis sobresaínte da súa figura intelectual por ter sido un dos máis grandes oradores da historia de Galicia. Formouse no galeguismo da man de Antón Losada Diéguez, xunto con Risco e Cuevillas, formando parte do Ateneo Ourensán en 1914 e tamén do Grupo Nós, cos intelectuais máis sobranceiros daquel tempo, con todo o que significou este grupo no mundo cultural galego. A Real Academia Galega nomeou no membro de número en 1929. Foi tamén un reputado mestre de vocación, pois accede á cátedra do Instituto no ano 1919, o tempo que tamén inicia a súa implicación na vida política galega, empezando en 1918 pola participación na candidatura rexionalista de Lois Porteiro Garea, membro das Irmandades da Fala de Compostela, e 3 anos máis tarde viaxe a Vigo en abril de 1921 con Vicente Risco e Noguerol para participar na Asamblea Anual das Irmandades. Coa chegada da República, Otero e outros galeguistas ven a posibilidade de acadar a autonomía de Galicia, polo que comeza en 1930 a percorrer a provincia de Ourense dando mítins de carácter nacionalista e fundando o Partido Nacionalista Republicán de Ourense, do que foi presidente defendendo a cooficialidade das linguas e a autonomía de Galicia.
Acada entón a acta de deputado xunto con Castelao e Suárez Picallo e en decembro de 1931 participa na fundación do Partido Galeguista de cuyo Consello Executivo formou parte. Nunca abandonou o Partido Galeguista, aínda que polo seu profundo catolicismo e pensamento político de corte liberal e conservador disentiu en ocasións das súas propostas. Participou moi activamente na campaña do plebiscito do Estatuto de Galicia, compartindo, como todos os galeguistas, a ledicia polo triunfo do 28 de xuño de 1936. Este percorrido político fixo que fose vítima de represión unha vez sobrevido o levantamento militar que trunca todas as súas ilusións e no ano 1937 foi destituído e apartado do ensino, o que non volverá a incorporarse ata 1948. En 1950 oposita á Cátedra de Xeografía da Universidade de Santiago, converténdose no primeiro catedrático desta materia na Universidade de Santiago de Compostela. Entregado a unha actividade intelectual intensa, representou naquel momento a resistencia do galeguismo histórico, levando a cabo os primeiros discursos públicos en galego. Foi o derradeiro presidente do Seminario de Estudos Galegos, participando logo na fundación do Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, no que traballou en infinidade de proxectos e investigacións. Nesa época colabora con estudantes, mozos, inquedos e desexosos de escoitalo cada tarde no Café Español, que popularizaron os seus poemas polo grupo Brais Pinto, entre os que estaban Méndez Ferrín, Bernardino Graña, Bautista Álvarez, Ramón Lorenzo, Raimundo Patiño, Fernández Ferreiro, Herminio Barreiro. Todo elo de acordo co libro Boca Ribeira, Poemas para ler e queimar. Hoxe, a Fundación Otero Pedrallo, ubicada en Trasalba, Amoeiro, vela pola proxección da súa figura e da súa obra que están presentes na produción editorial, cultural e docente por todo o país. Ramón Otero Pedrallo únenos a todos. É un dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todos os galegos e as galegas. Por iso, o pobo galego lle otorgou a súa máxima estima. Por todo isto, e considerando a trascendencia da súa figura na construción da Galicia moderna, proponse, como recoñecemento e mostra de gratitude do pobo galego, acordar declarar o vindeiro ano 2026 como ano oteriano, promovendo actividades de investigación, difusión e posta en valor da súa vida e obra en colaboración coas institucións culturais, educativas e académicas do país. Moitas gracias. Podedes aplaudir, home, hoxe podedes aplaudir, deixámonos aplaudir. A vos podemos deixar aplaudir hoxe, sí, señor. Venga. É un día histórico. Bueno, continuamos. Proposición non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Popular, por iniciativa de don Rubén Lorenzo, sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha no que atinxe o impulso da investigación e do aproveitamento dos recursos mineiros e das materias primas estratégicas. Formulouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista e para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Lorenzo Gómez. Ben, moi bo día a todos e a todas. Gracias, presidente. Eu tamén quero saudar aos alumnos dese Colexio Cristo Rei de Oleiros e tamén supoño que virán acompañados dos seus mestres. Un saúdo moi agarimoso e benvidos ao Parlamento, que é a casa de todos.
Señorías, acabo de decir o presidente, Galicia é unha terra de oportunidades. En Galicia, a minaría non é unha moda nin un capricho. A minaría ten que formar parte da Galicia do futuro, mais tamén é unha tradición, é economía real e é emprego. É parte integral da nosa identidade produtiva e, sobre todo, é unha oportunidade estratégica que non podemos deixar pasar. Segundo a última estatística mineira de 2023, Galicia representa o 9,5% da produción mineira de España. Somos líderes en pedra natural, somos a cuarta comunidade en valor de produción con 337 millóns de euros e a segunda en emprego mineiro con máis de 3.700 traballadoras directas. Isto non son discursos, isto son feitos. Todo isto, señorías, é gracias a unha aposta clara da Xunta por unha minería sustentable e respetuosa co medio ambiente, coas persoas e tamén co noso patrimonio. Así o demostra a Lei de Recursos Naturais, que garante que calquera proxecto mineiro xere riqueza social e economía no noso territorio. Complementariamente, a Lei 5/2024 recuperou ese Consello da Minería de Galicia e promoveu a figura dos municipios mineiros, dando voz aos concellos nun marco de minería sustentable. E non nos quedamos aí. O proxecto da Lei de Acompañamento dos Orzamentos 2026, aprobado onte mesmo, por certo, sen apoio dos grupos da oposición, regula os plans de inspección de seguridade mineira e seguimento ambiental que pretenden ordenar e reforzar as tarefas de inspección das explotacións, garantir o cumprimento das declaracións ambientais e elevar os estándares de seguridade no traballo. Galicia, señorías, está a facer os deberes. A Galicia calidade levámola en todo, levámola ata na terra que pisamos, porque Galicia está sentada en riba dun tesouro. O estudo elaborado coa USC, no que se dou conta o mes pasado no Consello da Xunta, confirma que Galicia alberga 18 dos 34 elementos críticos identificados pola Unión Europea cun valor económico estimado entre 25.000 e 45.000 millóns de euros. 5 corredores principais concentran este potencial repartidos por todo o territorio. En Santiago Louro-Lalín podemos atopar cobre e cobalto. No Cabo Ortegal-Moeche, cromo e platino. En Penouta-Forcarei, tantalio, niobio e litio. En Sanfín-Santa Comba, wolframio e estaño. E en Vigo, Tui, Porriño, terras raras claves para a transición enerxética. Señorías, Galicia está literalmente sentada en riba dun tesouro estratégico para Europa. E hai quen pretende que o deixemos soterrado, mentre seguimos importando de China o 98% dos minerais que necesitamos. Isto, señorías, non é ecoloxismo. Isto é un autoboicot que hipotecará o noso futuro. E aquí ven a parte dura e irónica, porque mentres Galicia aproba leis, regula inspeccións e fai estudios rigorosos, hai partidos que seguen instalados no discurso do non. O non á minería, o non á investigación e o non á innovación. Señorías, o problema non é que digan non, a iso xa estamos afeitos. O problema é que non propoñen nada. Prefiren vivir nun mundo máxico onde os móviles, os coches eléctricos e os paneis solares aparecen por arte de maxia, sen minerais, sen terras raras e sen cadeas de suministración. Isto sí que é ciencia a ficción. E a ironía é que os mesmos que se opoñen á minería son os que logo fan vídeos en redes sociais cun móvil, iso sí, fabricado con litio, cobalto ou tántalo, pero é un móvil. É China, efectivamente, señor Golpe, pero ese é un móvil que contén materias que vostedes deberían de ser conscientes de que son extraídas sen ningún tipo de garantías ambientais, nin moito menos garantías sociais nos países de orixe. Iso non é coherencia, señorías. Iso é hipocresía con maiúsculas. A nosa iniciativa, por todo dito, presentámola sustentada en 3 piares moi claros.
Por un lado, recoñecer a importancia das materias primas fundamentais e estratégicas para reforzar a autonomía e reducir a dependencia exterior. Supoño que isto é algo no que todos estamos de acordo. Continuar coa axenda iniciada este 2025, como convocando concursos de dereitos mineiros caducados para impulsar a investigación e o aproveitamento futuro destes recursos e instar ao Goberno de España a que recoñeza explícitamente estas materias primas como recursos de primeira necesidade e carácter estratégico dentro da RECAPI, porque neste asunto, señorías, todas as administracións temos que traballar conxuntamente. E Galicia vai por diante, porque mentres outros se dedican a repetir o non, Galicia xa ten proxectos en marcha. A mina da Penouta en Viana do Bolo, o complexo de litio Alberta entre Pontevedra e Ourense e a mina de Doade, considerada estratégica pola Unión Europea. Polo tanto, Galicia non improvisa. Galicia ordena, regula e planifica. Galicia fai o que Europa pide, garantir unha suministración segura e sostible de materias primas críticas. Galicia, neste asunto da minería, tamén aplica o sentidiño. Señorías, negar isto é negar a realidade. Galicia ten recursos, ten un marco normativo estricto e ten tecnoloxía limpa para facelo ben. O que non ten é tempo para perder en discursos que nos condena á dependencia. É curioso que os independentistas traballen para que sexamos cada vez máis dependentes. Decía Bernard Shaw que o progreso é imposible sen cambio e aqueles que non poden cambiar de opinión non poden cambiar nada. Pois ben, hai quen segue ancorado no inmobilismo, incapaz de aceptar que sen materias primas críticas non hai futuro. Por iso, lles digo con firmeza que se queren seguir sendo o partido do non, alo menos teñan valentía de recoñecer que o seu non é un sí á dependencia de China, é un sí á vulnerabilidade de Europa, é un sí á hipocrisía de vivir rodeados de tecnoloxía mentre rexeitan que Galicia poida producir de forma sostible os recursos que esa tecnoloxía necesita. Señorías, esta iniciativa é apostar polo futuro de Galicia e tamén polo futuro de Europa. É apostar pola soberanía, polo emprego, pola innovación e pola responsabilidade. Invítolles a que apoien e por unha vez muden ese non a todo por un sí ao futuro de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lourenzo. Ten agora o Grupo Mixto non está. Ten a palabra polo Grupo dos Socialistas de Galiza, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Bos días a todos e a todas. Señor Lourenzo, casi choro con ese discurso grandilocuente, casi choro. O Tesoro de Galicia, que o Partido Popular converte en lixo en moitos dos territorios, ese tesouro. O Grupo Popular pretende nos traer aquí unha iniciativa para presumir de que a política mineira en Galicia é sostible. Pero a realidade é contundente. É contundente. Galicia non ten hoxe unha política ordeada, planificada nin segura e iso é responsabilidade exclusiva do Goberno galego do PP. Porque non hai planificación, non hai control medioambiental suficiente, non hai retorno social no territorio, sobre todo non hai un modelo que dé a confianza ás empresas mineiras sostibles e serias nin as comarcas afectadas. Nos, as socialistas de Galicia, temos a firme convicción, e sempre o dixemos, que todo proxecto industrial, eólico, mineiro, que queira implantarse aquí en Galicia, ten que cumprir as tres condicións unidas: sustentabilidade ambiental rigurosa, a sustentabilidade económica, que é moi importante, e a sustentabilidade social, a aceptación do territorio, que participe dende o minuto un na planificación desas explotacións mineiras e dos nosos recursos mineiros. E sempre o dixemos, sen excepción, porque somos coherentes na política, tes patas da mesma mesa.
Que o Goberno galego é opaco e moi pouco transparente na tramitación das autorizacións mineiras, de permisos de investigación, de permisos de explotación, é un feito certo. Pero tamén é certo que para os socialistas de Galicia, tamén o dixemos moitas veces, hai unha liña vermella que tampouco vamos poder pasar, como é inadmitir de plano proxectos mineiros. Sen unha avaliación, evidentemente, para nós o límite negativo e positivo sempre vai a estar no cumprimento da legalidade estrita. É certo que a minería é estratégica para Europa, como se recolle no novo Regulamento Europeo de Materias Críticas, para gañar precisamente esa autonomía tecnolóxica frente a terceiros países, facilitar a transición ecolóxica, así como preservar os nosos valores e principios democráticos europeos que están en xogo polo crecente extrema dereita no contexto xeopolítico mundial que se está xogando no tableiro a nivel mundial. En Galicia, no sector da minería, como nos colle? Pois, bueno, como sempre, co pé cambiado. A máxima do Goberno galego do PP é a improvisación, comenzar a facer a casa polo tellado, non hai planificación de base, non sabemos que dereitos mineiros están caducados, que non, cales están inactivos, cales non. Por qué? Porque non se fan as cousas ben, sempre a golpe de improvisación. Galicia falase de que realmente non ten un modelo mineiro. A proba é que está sen aprobar un plan sectorial mineiro que se prevé na Lei de Ordenación de Minería de Galicia de 2008. Unha lei do goberno bipartito presidido por Emilio Pérez Touriño. E digo porque a Xenda Mineira Sostible 2030 non é un plan sectorial eólico, non fai zonificación territorial das explotacións dos recursos mineiros en zonas de sensibilidade ambiental en aptas e non aptas. Non é, e por tanto, ese instrumento é imprescindible que se aprobe, señor Lorenzo. E despois falaba da Lei de Recursos de Galicia. A sociedade híbrida de colaboración público-privada que controla a Xunta pola porta de atrás Recursos de Galicia que privatizaron os nosos recursos naturais, o vento, a auga, as minas. Desconfían do público, señor Lorenzo, desconfían dos empregados públicos que podan facer ese traballo. Outra proba, o proxecto de lei, de medidas, se vai dicir, estaba aprobouse onte, pero ainda non está no DOGA. Que fan ca inspección mineira? Externalizar organismos de control autorizado. E a inspección mineira é un exercicio de autoridade pública que non se pode externalizar. Evidentemente que pode haber algún tipo de recurso de inconstitucionalidade por ese tipo, porque fan as cousas mal. E o di o artigo 9.2. Non se pode externalizar a inspección. Por qué? Porque é un exercicio inherente a autoridade pública que ten que exercerse polos funcionarios públicos. Externalizan a empresas privadas. Temos moitos exemplos de xigantes con pés de barro. Como non vamos desconfiar do goberno galego? Falan do Tesouro de Galicia. Voulle poñer exemplos. Mina de cobre de Pino Touro, en San Rafael, ahora o novo proxecto. O 31 de marzo de 2025 a Fiscalía notificou a imposición de penas de 2 anos de cárcel e inhabilitación especial para o exercicio de calquera actividade mineira, na mina os propietarios da mina de Touro e Pino. A solicitude de Fiscalía é para explotacións galegas, que é propietario do 80% dos terreos onde se localiza a mina de cobre San Rafael, ese novo proxecto que se pretende reabrir e que foi declarado PIE polo Consello da Xunta. Literalmente, que di a Fiscalía? Non tomaron ningunha medida correcta por os altos contidos en metais pesados extremadamente contaminantes e con risco certo para a saúde das persoas. Apertura de xuízo oral por un delito medioambiental agravado con perigo certo para a saúde das persoas, señor Lorenzo. Mina de cobre de San Rafael en Pino Touro. Segundo, hai que ter callo para falar da mina de Penouta de Coltán en Ourense. Hai que ter callo, pero falou vostede. Tamén fallaron de maneira escandalosa o deber de sisilo no goberno galego, tanto para conceder o permiso de explotación, cando xa se coñecían os perigos de contaminación, como para otorgar a esta mina unha vía positiva. As cuadrículas mineiras de explotación se estendían a cota cero da rede Natura, cota cero da rede Natura. E o máis grave, de novo, análise físico-químicas efectuadas pola Confederación Miño-Sil, non por Augas de Galicia, era competencia da Confederación, pero a que alerta do perigo grave para a saúde pública. E que temos? Abríronse dilixencias penais por delito medioambiental agravado contra a mina de Penouta. Segundo caso. E mentres que fixo o goberno galego? Tirar balóns fora e deixar a 120 familias
120 familias en penouta sen traballo, señor Lorenzo. Podemos seguir con estes gigantes con pés de barro, Sanfins, Corcoesto, coñecendo todos os antecedentes, como vamos confiar do goberno galego, de que van a facer as cousas ben? Evidentemente, o modelo mineiro do PP é extractivo para o territorio, regresivo para o rural, e isto é clave. As comarcas que soportan impactos mineiros non están recibindo ningún tipo de impacto positivo, nin ingresos, nin infraestructuras, nin proxectos de futuro, nin traballo equivalente a todos os recursos mineiros que se están explotando. O rural galego está cansado de que lle pidan sacrificios e nunca chegue o retorno, cansado de que os beneficios queden lonxe e os riscos queden na casa. Un modelo mineiro ordenado pedimos nós. Por iso, que presentamos a nosa emenda, planificación seria, aprobe dunha vez o plan sectorial mineiro que se prevé na Lei de Ordenación de Minería de Galicia do 2008. Está sen aprobar. Control ambiental efectivo, retorno territorial obrigatorio e participación cidadana real desde a planificación hasta o permiso de investigación e rematar co permiso de explotación do recurso mineiro. E nós temos unha alternativa, claro que sí, creemos na minería, pero con garantías. O PSDG defende unha minería sostible, compatible coa legalidade europea e coa saúde pública e co equilibrio territorial. E propoñemos que se aprobe xa un plan sectorial mineiro, garantías financieras reais e fianzas suficientes. Por qué? Porque veñen juniors mineiras, fondos de especulación que son cascarón e que non teñen realmente solvencia económica para especular cos nosos recursos mineiros, e temos moitos exemplos aquí en Galicia. Retorno territorial garantido con fondos comarcais, emprego local e participación municipal obligatoria. Por tanto, estamos contra un mal modelo mineiro, que é o que ten hoxe a Xunta de Galicia, contra un modelo onde se sacrifican territorios en garantir beneficios, nin seguridade, nin respeto medioambiental. Por iso emendamos a proposición do PP. E, sobre todo, para poñer o foco da competencia da Xunta. Quen autoriza os permisos de investigación? Quen autoriza os permisos de explotación das minas? A Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Recursos Mineiros, que depende da Consellería de Economía e Industria. Deixemos de ser cómplices, que a maior parte, o 80% das iniciativas que se aproban neste Parlamento se dirigen ao Goberno de España. Eso é respetar este Parlamento, señor Lorenzo. Señora Iglesias. Bueno, nós defendemos, en definitiva, unha minería con futuro, non unha minería que estrague o noso futuro. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Iglesias. E a quenda agora do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra o señor Golpe Acuña. Grazas, presidenta. Bo día, señorías. Acabamos de escoitar posiblemente unha das frases máis elocuentes do que levamos de período de sesións. E vou non citar porque creo que merece a pena ser repetida. Galiza está sentada en riba dun tesouro. Sí, concordamos. Galiza está sentada en riba dun tesouro. O Partido Popular quere venderlle esa cadeira ás súas empresas amigas. Branco en botella, señorías. Por certo, señor Lourenzo, voulle dar un pequeno consello. Vostede remataba a súa intervención falando da sumisión a China. Non o poñan nun tuit, non vai a ser que o teña que retirar horas despois. Bueno, vamos ao asunto entón. Que pretenden con esta iniciativa, señor Lourenzo? A que ven hoxe traer esta iniciativa que basicamente non di nada? Seguir facendo. Bueno, eu entendo que a posta de longo, non, esa escenificación para dar a coñecer ese informe da USC, decía vostede. Informe que, por certo, pedimos a través do artigo 9 e aínda non nos facilitaron, pero os medios de comunicación xa o teñen, non? Informe da USC, que falaremos máis adiante del, pero no sentido práctico que se trata de que Galicia entre no club das economías que fornecen ao precio que sexa estes materiais por unha relocación productiva que ten máis que ver coa industria militar e coa maquinaria de guerra que co benestar da ciudadanía. Aínda que para iso teñamos que destruir o xeoparque do Ortegal ou a Serra do Galiñeiro, por certo, recentemente declarada espacio de interese local. Porque se falamos en serio de materias primas fundamentais, o mínimo sería definir unha política mineira de país.
o que queremos explotar, onde queremos explotar, con que límites ambientais e sociais, con que participación pública, que isto a vostedes chirríalles moito, e con que retorno económico para o país. O que fai o Partido Popular nesta PNL é o mesmo que ven facendo nas sucesivas leis de acompañamento, modificar a lei da minería para abrir portas e dicirlles ás empresas: vos ides facendo que despois xa iremos amañando a lei según conveña. Propoñen convocar recursos mineiros entre previamente definidos criterios claros, transparentes e vinculantes, e isto é regalar a industria mineira a xestión dos recursos do país. Isto non é política pública. Isto é converter a Galicia nun territorio low cost. E isto non é algo puntual. Abonda con mirar o que levan facendo na política enerxética, na política mineira. Xa fixo a señoría do Partido Socialista un repaso polos fracasos mineiros do país. Pero no sector eólico non nos quedamos atrás. O resultado de aplicar ese método de tramitar a toda costa proxectos sin xeito nin traza é a intervención xudicial. Interveñen os xuíces anulando autorizacións, suspendendo proxectos, corrixindo unha vez e outra a Xunta por non respetar a súa propia normativa, por vulnerar a legislación ambiental. E esa é a orixe da parálise xudicial que hoxe vive o sector eólico. Non é culpa das manifestacións, non é culpa das faixas, é culpa dunha maneira de gobernar baseada na improvisación, na falta de planificación e na conveniencia ca presión empresarial. E o que fai hoxe o Partido Popular caminaría é repetir exactamente o mesmo erro. Voltan de novo a vella táctica de facilitar prórrogas, flexibilizar procedementos e tocar a lei pola porta de atrás. E saca a peito o señor Lorenzo de que fixeron onte neste mesmo Parlamento, botar man de novo dese subterfuxo da lei de acompañamentos para modificar a lei da minería. E agora o Partido Popular con esa modificación abre a porta, por exemplo, a que se sigan exportando recursos mineiros mentre se tramita unha prórroga ou unha nova concesión. Isto significa na práctica permitir que continúen os traballos que van ser avaliados de novo as súas consecuencias ambientais e sociais. Nunha actividade como a minería, con todo o impacto que ten, a avaliación ambiental non pode ser un trámite decorativo que esquiva prorrogando dereitos, ten que ser unha condición para seguir exportando o recurso. E non só isto, cada cambio que introducen na lei da minería, a través da lei de acompañamento, non aporta seguridade xurídica, achega discrecionalidade, achega incerteza, incluso tamén para os que queren investir, incluso tamén para os promotores. Hoxe modifica a inspección mineira, como acaban de citar aquí mesmo, mañá modifica as prórrogas e sempre sen unha visión de conxunto, sen unha planificación a medio e longo prazo. En vez dun país planificado, temos unha Galiza low cost, un territorio de saldo onde a norma se retorce segundo o proxecto acadando sempre o mesmo resultado. Conflitos sociais, recursos nos tribunais, anos de bloqueo e ninguna política pública seria nin para o clima, nin para a industria, nin para o rural. Por certo, o rural necesitado de territorio. A maiores, o cinismo do Partido Popular chegou ao punto de presumir na súa iniciativa da Axenda do Impulso á Minería Sostible Galiza 2030. Un documento cheo de intencións, pero sen resultados na práctica. Non hai práctica porque non hai plan sectorial de actividades extractivas. Non hai mapa vinculante de zonas compatibles nin de zonas excluídas, tal e como exixe a propia lei. A súa axenda convertiuse nunha coartada propagandística, mentras as decisións de verdade tómanse vía leis de acompañamento, sen que de verdade creen a planificación mineira 2030. Compran a lei de minería. Mentras non fagan iso, falar de minería sostible é só marketing institucional. E para botar máis leña ao lume, temos que falar de recursos de Galicia. Temos que falar do que está facendo a Xunta a través desta empresa, Recursos de Galicia. Por unha banda, a Xunta é a administración que ten que autorizar ou denegar proxectos mineiros, como o da mina de Doade en Ourense, non? É quen ten que garantir o interese xeral. Pero, por outra banda, a propia Xunta está presente no capital social de Recursos de Galiza, cunha terceira parte do mesmo, que isto é moi significativo. E Recursos de Galiza agora entra no capital social con un 10% da promotora da mina de Doade. Dicir, vostedes collen os cartos públicos, os cartos todas galegas e colegas para converterse en socios minoritarios dunha mineira privada. Dicir, son vostedes os mesmos, teñen que dar a autorización, vostedes os que queren tirar de beneficio. Xuíces e parte, señorías. Por certo, Recursos de Galiza, esa empresa que naceu para socializar os beneficios dos proxectos enerxéticos e mineiros do país, e agora dedícase a mercar chatarra eólica, mentre se presentan como un gran planificador da transición enerxética.
Galiza necesita unha política mineira propia, asentada na planificación, na participación social e na defensa do territorio e na soberanía dos seus recursos. Na soberanía real, non a que acaba de citar vostede aquí. E den sentido a esas palabras, a esas das nosas vellas reivindicacións de pechar ciclos productivos. E para que vexan que non é un mantra isto de pechar ciclos productivos, un mantra do BNG, voulles ler un párrafo dese informe da USC, que non é un informe da USC. Vostedes dixeron que era un informe que estaba avalado polo USC, pero que en asina. Ese informe é un traballador de Cobre San Rafael, que é o delegado do Colexio de Xeólogos, que non hai Colexio de Xeólogos no país, non? Bueno, pois nun dos últimos párrafos nas conclusións dice este informe, vou ler textualmente en idioma cervantino: es muy importante incidir en la implementación de procesos de refino que permitan obtener el producto final en Galicia, para poder ponerlo en disposición de la industria de nuestra comunidad y crear proyectos tractores que dinamicen industrialmente comarcas. Ben, ata este Colexio de Xeólogos forano nos dá razón. Miren, non imos aceptar, non vai negar, non imos aceptar Galiza sexa o territorio de saldo de ninguén, non imos aceptar que nos releguen a ser unha terra de sacrificio mentras o valer engadido e as decisións marchan fora do país. Queremos unha Galiza que decida, que aposte por pechar ciclos industriais e non só pola extracción. Vostedes sigan ca súa Galiza low cost e nós seguiremos pulando por unha Galiza con futuro e dignidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Turno de peche para o autor da proposición, señor Lorenzo. Gracias, presidenta. Señora Iglesias, sabe o que é para chorar? Sabe o que é para chorar? O que estamos vendo no seu partido estes días. Iso sí que é para chorar. E tamén sabe o que é para chorar? Sabe o que é para chorar tamén? O que é para chorar é o uso que se fixo por parte do seu partido da empresa do uranio, Enusa. Vostede pode comprobar perfectamente o uso torticero que se fixo e que dá, non, demagoxia, non, é realidade. Consulte a prensa, consulte a hemeroteca, de demagoxia nada, información. O que pasa que vostedes viven na súa burbulla, no seu mundo paralelo, no seu mundo sanchista, e todo o que pasa fora parece que están inmunizados. Eu non sei que lle pasa aos socialistas galegos que están inmunizados á realidade e á verdade. Polo tanto, de demagoxia, aquí non me fale porque vostede tamén trae unhas cantas dosis. Ainda lle quedou unha pouca por aquí, por certo. Mire, esas condicións que vostede pon, señora Iglesias, esas tres condicións que vostede relata unha e outra vez cada vez que sai aquí, porque o seu discurso é repetitivo, xa é un pouco cansino, por certo. Eso está recollido na Lei de Medidas. Unha Lei de Medidas que vostedes votaron en contra. Unha lei de medidas que tuvo que aprobar este grupo, afortunadamente porque contamos ca maioría e ca confianza que depositaron en nosos galegos e as galegas. E vostedes non apoiaron esas iniciativas. Vostedes gabábanse e decían unha e outra vez, tanto os nacionalistas como vostedes, que calquer proxecto que viñera a Galicia tiña que repercutir no territorio. O goberno de Alfonso Rueda fixo unha lei na que se recollía que todo aquel proxecto que viñera tiña que deixar beneficios no territorio. E vostedes votaron en contra. E iso vai a perseguir sempre. Sabe o problema, señora Iglesias? O problema é que o que mal anda, mal pensa. E quizáis vostedes creen que nós somos como a vostedes, que nós lexislamos para beneficiarnos a nós e aos nosos amiguetes. E iso ten a exclusiva o Partido Socialista neste país. Eu pregunto, vostede dixo aquí varios proxectos que achacoulle a Xunta que se fixeran mal as cousas. Dígame vostede, que se fixo mal en Corcoesto? Que se fixo mal en Corcoesto?
ten oportunidade para dicilo aquí nalgúnha intervención que vai a facer. Dígame vostede que é o que se fixo mal en Corcuesto. En Corcuesto había un proxecto, non cumpliu e non se aprobou. O mesmo que se vai a facer con todos os proxectos que están en riba da mesa nestes momentos, señora Iglesias. Señor Golpe, sabe o que pasa? Que o seu discurso de espolio e depredación xa está moi caduco. Eu creo que xa está moi caduco ese discurso. Podelles funcionar para xuntar uns miles de persoas e mobilizar algunha xente que cada vez, por certo, é menos, porque cada vez a xente está un pouquiño máis farta das mobilizacións aos que os convocan vostedes. Non me extraña, porque o ritmo que levan é maratoniano, é maratoniano. Ten que ir rematando, señor Lorenzo. Sí, vou rematando. Eu creo que chegados a este punto o debate xa deixou clara dúas cousas. Primeiro, que non saben o meu apelido, son Lorenzo, non Lourenzo, para empezar, que Galicia ten por diante unha oportunidade histórica e que esta Cámara debe decidir se quere ser parte da solución ou parte do problema. Escoitándose a vostedes co seu inmobilismo e a crítica obcecada, prefiren formar parte do problema, está claro. Nós pedimos unha ruta de folla concreta que abre a porta da autonomía estratégica, a porta da investigación e innovación e a porta da responsabilidade compartida. E, señorías, pénseno, teñen tempo antes da votación. Apoiar esta iniciativa é apostar por Galicia, por un futuro con emprego, innovación e soberanía, eso que tanto piden os do BNG. Negarse é renunciar, é aceptar a dependencia de outros e hipotecar o noso mañá. Nós ofrecemos responsabilidade e progreso. O resto, o seu, é inmobilismo, é negacionismo dun futuro próspero para Galicia. Sobre a emenda? Sí, sobre a emenda, señora presidenta. Señora Iglesias, vostede volve a traer aquí como emenda unha iniciativa que xa se debateu en esta Cámara e nós xa xustificamos o noso posicionamento e votamos en consecuencia. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. E antes de continuar ca orde do día, saúdo o segundo grupo de alumnos e alumnas de segundo de ESO do Colexio Hijas de Cristo Rei de Oleiros. Benvidos ao Parlamento. Continuamos coa seguinte proposición non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de dona Olalla Presas Bergantiños e dona Olalla Rodiel Fernández, sobre as accións que debe impulsar o Goberno galego en relación cos compromisos adquiridos polo Presidente da Xunta de Galicia, verbo dos Centros Móviles de Información á Muller. A esta proposición non se presentaron emendas e para a súa defensa ten a palabra a señora Presas. Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos. Non cansaremos de dicilo. Contra a violencia machista son necesarios máis recursos e máis servizos públicos. Galiza ten hoxe importantes ferramentas de loita contra a violencia machista. Sí, e iso é un orgullo e unha conquista do feminismo. Pero para que funcionen esas ferramentas hai que consolidalas, hai que revisalas, hai que melloralas e hai que reforzalas. Para avanzar en igualdade, insistimos desde o BNG en que as mulleres non precisamos nin carroñerismo, nin desculpas, nin tampouco propaganda. O que precisamos é mellorar os recursos que temos. E iso é o que pretende o BNG con esta iniciativa, reforzar un dos máis importantes do punto de vista estratégico, que son os centros de información á muller. Centros que son fundamentais, primeiro, porque xa existe no territorio unha importante rede desde hai tempo e iso dá unha enorme experiencia sobre como actuar, e segundo, porque nun país como o noso, que ten o 62% do seu territorio habitado, que é 5 veces máis que a media do Estado e que, polo tanto, supón unha enorme dispersión, pois é clave afondar na equidade territorial e na accesibilidade aos recursos para que os dereitos que poñemos nas leis poidan estar realmente no día a día das nosas veciñas. É un enorme reto e unha enorme responsabilidade. Eu quero recordar que existe un estudo xa do municipalismo galego, da FEGAMP, que representa a pluralidade dos concellos, que xa advirte da falta de equidade territorial no acceso a estes servizos, moi especialmente no interior de Lugo e de Ourense, nas zonas máis rurais, que advirte tamén de que máis dun terzo das mulleres galegas non teñen posibilidade de acceder a estes servizos e que hai un 77% dos concellos que non dispoñen dun servizo específico de igualdade. Uns concellos, por certo, absolutamente infrafinanciados e sobrecargados por parte da Xunta de Competencias. Quero recordar, polo tanto, que é evidente
evidente que a obxectividade nos di que queda moito por facer e tamén que os CIM teñen unha enorme lista de competencias enfocadas a unha intervención que teóricamente ten que ser global e integral dirixida ás mulleres. Teñen que facer asesoramento xurídico, atención psicolóxica, orientación profesional e sociolaboral, calquera outra información encamiñada á consecución da igualdade efectiva entre homes e mulleres, teñen que facer actividades de prevención, información, asesoramento e loita en xeral contra a violencia machista, nos casos de violencia machista que ademais deben ser, como non, prioritarios e afectan tamén non só as mulleres que o sofren, tamén, quero recordar, a menores e que tamén poderían incluir a persoas dependentes destas mulleres e, polo tanto, teñen tamén aquí unha parte importantísima do seu traballo e tamén lles corresponde facer atención a mulleres en especial situación de vulnerabilidade ou exclusión social e que no ano 2016, contra o criterio dos colectivos, contra o criterio das e dos profesionais, a Xunta decidiu sobrecargar aínda máis este CIM atribuíndolle coa estrategia da dereita de xuntar loitas o asesoramento ao colectivo LGBTI. Ben, pois hai que preguntarse como se fai isto de atender as máis de 16 funcións concretas que establece a lei para este CIM. Pois a realidade é que se fai con sobrecarga de traballo, cuns cadros de persoal que non sempre son os suficientes porque non hai capacidade desde os concellos de financiamento. Iso implica que non sempre hai contratacións a tempo completo e ademais que co marco actual de financiamento non se pode afondar nunha demanda esencial das propias traballadoras destes centros, que é ampliar as categorías profesionais para así polo menos poder dar un tratamento máis completo. Isto significa que cando falas cunha traballadora, cun traballador dun CIM, o que che din é que atenden o urxente e que van quedando moitas outras cousas importantes nun segundo plano porque non hai capacidade para leválo. Por exemplo, todo o que ten que ver coa prevención e coa intervención socioeducativa da propia sociedade ou, por exemplo, a colaboración cos centros de ensino como que hoxe nos acompañan. Para recordar, tamén hai pouco coñecemos un informe do Consello de Contas que vai nesta mesma liña, que nos di que a Xunta só fai un 3% de actividades de formación, que só o 3% do recurso económico da Xunta de violencia machista vai para a prevención. Pois na mesma liña vemos como hai aquí un problema. Quero recordar que o financiamento da Xunta está estancado e iso é un problema. É un problema e o Partido Popular suspende en materia de colaboración cos concellos e cos CIM. Da mesma maneira que cos SAF e con outros servizos, o que busca é cada vez máis eludir as súas responsabilidades e que as cumplan outros e outras. Quero recordar que onte mesmo vivimos neste Parlamento como o Partido Popular recortou 1,2 millóns de euros o programa de atención a vítimas de violencia machista. Isto vai ter consecuencias tamén para os CIM e para as entidades locais que van ter menos apoio. E vemos tamén como son incumpridas as promesas que nos fan respecto dos CIM recentemente ou son reconvertidas en novas estrategias de privatización. Quero recordar primeiro como en novembro do ano pasado o Goberno galego prometíanos un gran plan integral de actuación para a renovación e impulso dos centros de información á muller dotado con 6,5 millóns de euros. O BNG leva un ano e pico preguntando por este plan e pedindo unha copia deste plan. Respostas, vaguidades. A última resposta da Xunta é que seguían elaborando a diagnose. É dicir, un plan que tiña que desenvolverse en 2025, acaba 2025, ninguén sabe onde está o plan, non hai execución económica deste plan e non coñecemos os galegos e galegas a diagnose dun plan que, desde logo, deberíamos ter en riba da mesa. É dicir, publicidade e propaganda. Nin sequera a señora conselleira puido, no pleno do 25 de novembro, contestarnos unha soa das preguntas que fixemos sobre os porque preferiu dedicarse a outras cousas. En fin, unha vergonza. En segundo lugar, quero recordar que tamén outro dos grandes anuncios e promesas do que vai de legislatura, da campaña electoral e do discurso de toma de posesión do señor Rueda foi prometernos unha serie de CIM móviles. Unha serie de CIM móviles, xa o prometía a extinta anterior conselleira que fixeron dimitir. Ben, desde o BNG estivemos atentas e atentos, onde acusábannos no debate de ser pitonisas, de facer malagoiro, e que non é malagoiro, e que é realmente coñecer o Partido Popular cando advertíamos da nosa preocupación por se ían privatizar tamén ese recurso. Ben, pois pasados os meses,
Vimos como efectivamente era así. No mes de agosto saiu unha licitación que sorprendentemente non está adxudicada e formalizada a 13 días de que remate este ano, e a realidade é que os CIM non saben que tipo de coordinación e funcionamento vai haber con estes CIM móviles, non o saben os concellos galegos, non o sabe ninguén neste país, e desde logo vemos isto con moita preocupación, porque de haber un novo recurso móvil dos CIM, entendemos que primeiro tería que ser de xestión pública e directa, da mesma maneira que o é o resto do aparato co que se ten que coordinar esa nova ferramenta, por así dicilo. Por certo, abro paréntese para recordar que se o Partido Popular non se tivera cargado os recursos que existían na época do bipartito, non tería que facer 15 anos despois, 18 anos despois, este novo invento. Pero en todo caso, vemos como isto non pinta nada ben, e hoxe traemos unha iniciativa ben clara e concisa, porque o que necesitan os CIM é reforzar o seu financiamento e aproveitar esta cuestión que ven agora en riba da mesa para revisar a organización, para revisar as necesidades e comprometer un novo marco de financiamento que permita contratar máis persoas contratadas a xornada completa e dar un servizo que non teña esperas, ademais de seguir ampliando ao longo do territorio para cubrir as carestías que temos. Polo tanto, sintéticamente, en primeiro lugar, propoñemos transparencia e organización, que se dé conta dos informes que avalan este novo recurso, de como vai funcionar e que pautas de funcionamento vai ter. En segundo lugar, xestión pública e directa, que é elemental, xa que non foron capaces aínda de facer esta adxudicación, pois é o momento de rectificala. En terceiro lugar, insistimos, mellorar orzamento do CIM e colaborar coa FEGAMP e cos axentes implicados para un novo marco de financiamento. En conclusión, insisto, son os feitos e non as súas palabras o que nos fai avanzar. E sei que o Grupo de Goberno non lle gusta que desde BNG recordemos o mandato do feminismo galego, pero nós volvémolo facer. Menos discursos e máis recursos. Moita demagoxia vimos nas últimas horas neste pleno, agora imos ao momento da verdade, a demostrar, cando hai que votar e que decidir se ampliar os recursos e avanzar en dereitos, se imos facer ou non. Agardo que o feito de que non haxa emendas presentadas a esta iniciativa sexa que vai haber por fin un novo consenso en materia de igualdade neste Parlamento e contra a violencia machista, que faga ao Partido Popular rectificar e que nos faga avanzar. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Señor Ojea, redenuncia ao seu turno de intervención. Ten entón a palabra a voceira do Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Hoxe quería iniciar a miña intervención cunha noticia na que escoitei cando me levantei hoxe na radio, que a verdade é moi triste para a nosa democracia, é moi triste para nós, as mulleres, porque hoxe se fará efectiva unha das primeiras medidas dese novo pacto de investidura da Generalitat Valenciana nas Corts, que implica que se eliminará no Parlamento Valenciano a Comisión de Igualdade e a Maiores, se suprimirá a obriga da linguaxe inclusiva. Creo que non é necesario ningún tipo de valoración persoal sobre estes feitos, senón que xa falan por si mesmos, evidencian a consecuencia que ten os gobernos de dereitas e de ultradereita para os gobernos destes gobernos para os dereitos das mulleres. Podería seguir falando disto, pero como teño a garganta medio tocada, non sei se poderei falar aos 10 minutos desta iniciativa, vou a apresurarme en posicionarme en relación a ela antes de que poda pegarme a tos. Imos apoiar esta iniciativa, dende o Grupo Socialista xa o fixemos noutras ocasións, porque son reivindicacións tamén que mantivemos nós durante anos e que defendemos durante todo este tempo, e creemos que a Xunta chega tarde, moi tarde. Bueno, eso se chega tamén, porque a posta en marcha destes inmóviles dos que fala a iniciativa, pois leva anunciada como mínimo 2 anos. A primeira vez que escoitei foi na boca da anterior conselleira de Igualdade, da señora Ribo, e aínda estamos hoxe esperando. Non podemos aceptar, evidencia, unha mala xestión, que tras máis dunha década de creación dos CIMs non exista unha rede que cubra todo o territorio. Demostra unha falta mala de xestión e unha falla de planificación
planificación e de vontade política, como dicía, que provoca que o acceso a determinados dereitos das mulleres pois depende ao final do código postal e isto non se pode tolerar. Como xa se fixo referencia na iniciativa, este estudo da FEGAM o evidencia con números, non con cifras, di que o 26% dos concellos de Galicia non dispón de ningunha atención de ningún centro de información á muller. E non falamos de calquera territorio, senón que estamos a falar sobre todo de concellos rurais, dispersos, mal comunicados e con unha poboación envellecida, onde as mulleres sufren unha dobre ou incluso a veces tripla discriminación por razón de xénero, de territorio e de idade. Isto evidencia unha clara desigualdade estructural no acceso aos dereitos e supón unha vulneración do principio de igualdade de oportunidades tamén. E ademais creo que é necesario vincular este non acceso a estes dereitos, non esta falla de dereitos co resultado da última enquisa sobre a percepción da violencia de xénero no rural da Asociación FADEMUR, que di que 6 de cada 10 mulleres entrevistadas no rural coñece directamente algún caso de violencia de xénero, pero tan solo o 45% deles existe denuncia. O que o 74% das participantes considera que no rural non existe suficiente información, ou o 76,77% cree que os municipios máis pequenos as mulleres non están igualmente protegidas que en contornas máis urbanas. E os datos ao final evidencian o resultado desta enquisa tamén, porque ao final, dende o ano 2020, das 16 mulleres asasinadas en Galicia, en municipios das 16 mulleres asasinadas en Galicia, 10 vivían en municipios de menos de 20.000 habitantes, o que é o 62,5%. Tendo en conta a diferencia poblacional en relación ás grandes urbes, é un dato esclarecedor. Por iso creemos que é tan importante un recurso como o CIN, e que este recurso chegue a todos os territorios, porque o CIN non son oficinas administrativas, ou polo menos non deberían selo, non son oficinas para entrega de axudas ou asesoramento puntual, senón que terían que ser espazos vivos, transformadores e próximos ás mulleres que dean resposta ás múltiples tipos de violencia e de desigualdades que estas sofren ao longo da súa vida, instrumentos reais de protección para unhas mulleres dentro do seu ámbito de cobertura, ofrecendo atención psicolóxica, xurídica, social, especializada e continuada e de calidade, cousa que agora non está a facer polo colapso que sufren algúns deles. E non só iso, senón que tamén deberían desenvolverse nos mesmos actividades formativas, de acompañamento colectivo, incluso para fortalecer a autonomía das mulleres e crear rede naqueles lugares onde se atopa para loitar contra ese machismo estructural. Ao final, pois, isto é a teoría, é o que debería ser, porque en Galicia a realidade nos mostra que non é, non? A realidade ben distinta durante todos estes anos, non existe ningunha rede de cobertura en todo o territorio, nin os recursos humanos e materiais son suficientes para atender as necesidades reais das mulleres, nin se garante unha atención especializada e continua. E ademais os CIMs foron concebidos como un caixón desastre, non? Porque tamén se meteu neles as actuacións relativas á protección dos dereitos do colectivo LGTB, diluindo así tanto as especificidades de unha situación e das outras. E nós así o entendimos, e eu cando fun concelleira en Pontevedra creei un centro especializado chamado CIDES para atención á diversidade, que creo que non restaba dereitos a ninguén, sino que ofrecía unha atención máis especializada, máis eficaz e máis respetuosa coas realidades específicas do colectivo. E creo que iso é o que se debería facer. E por iso nós insistimos novamente na necesidade de mudar a normativa. O presidente Rueda, no seu discurso no debate de Estado de Autonomía, falaba deses CIMs móviles, non? Falaba por segunda vez o que escoitaba eu, e a terceira foi a conselleira hai uns meses, pero falaba así como algo abstracto, como unha medida, foi ademais a única medida en materia de igualdade que nomeou, pero non explicaba nin criterios de implantación, non definía os equipos profesionais que os formarían, non aclaraba tampouco o modelo de xestión, que, bueno, xa o imaginábamos, pero ao final sí que se fixo efectivo este verán, e tampouco sinalaba, ou tampouco decía se había un estudo previo, ¿no? que establecía as necesidades reais en cada un dos territorios. Que evidenciaba con isto? Pois a máis absoluta falta de seriedade e de prioridade política. Nos levamos meses agardando, isto quedou sen anuncios, e agora hai algún coñecemento de que algo se avanzou, pero na realidade e na práctica non sabemos absolutamente nada máis, ni cando van a empezar a funcionar. E como dicía antes, seguimos insistindo na necesidade de modificar ese decreto do
ano 2016 que regula os CIMS, porque creemos que unha década despois é o período idóneo para detectar as eivas, corrisilas e tamén adaptar esta normativa á realidade actual. En primeiro lugar, con inclusión do axente de igualdade de forma obrigatoria. Onte vimos no Consello de Ministros como se aprobou ese anteproxecto de lei que se ia regular o exercicio da profesión de axente de igualdade. Creemos que é unha presenza clave para garantir unha atención integral e para impulsar políticas activas de igualdade no ámbito municipal. En segundo lugar, regular os criterios obxectivos e as necesidades cuantitativas e cualitativas de cada un dos territorios, según a demanda tamén de mulleres de cada un deles. En terceiro lugar, exixir unha maior formación en igualdade do persoal que leve a cabo as funcións nos mesmos. E, por último, establecer que ningunha muller teña que desplazarse máis de 15 kilómetros para ter este dereito. Agardamos que se avance nesta liña. Como dicía ao inicio, imos apoiar esta iniciativa porque creemos que a realidade nos mostra que cada vez máis os recursos de protección e de asistencia ás mulleres son cada vez, como dicía, máis necesarios e hai que reforzalos. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Arias. Grazas, presidenta. Bos días, señorías. Pois claro que sí, señora Presas. Na Xunta e no Partido Popular sabemos da importancia dos 84 CIMs que hai nos 200 concellos de Galicia. Se non están nos 200 concellos que atenden os 200 concellos de Galicia e casi a 18.000 mulleres cada ano. Por iso, a pesar de ser un recurso municipal, cada ano se incrementa o orzamento para o seu funcionamento. En concreto, neste ano que estamos, neste ano 2005, solo para gastos de persoal, o incremento foi do 13,6% ata os 5 millóns de euros. Ademais das axudas para funcionamento e melloras de locais e tamén, sí, ese plan de choque que levará importantes melloras en todos os aspectos e que se está facendo tamén en colaboración cas traballadoras e traballadores dos CIMs. E por ese compromiso, porque sabemos que os CIMs xogan un papel fundamental na promoción da igualdade, na prevención e loita contra a violencia de xénero, tamén no acompañamento ás mulleres vítimas e ás persoas LGTBI, e polo que están a piques de empezar a funcionar 4 CIMs móviles, este sí da Xunta de Galicia, en cumprimento do noso programa electoral, porque nós decimos e facemos, señora Presas. Pero para chegar aos municipios, vai a ser para que están estes CIM, para chegar precisamente a esas zonas máis illadas que neste momento non teñen este recurso para poder atender as mulleres do rural e tamén aos 7 campus universitarios. E os CIM móviles estarán coordenados cos CIMs físicos xa existentes, así como cos centros de crises 24 horas. E no tocante á regulación e ás pautas de funcionamento, os CIMs estarán rexidos, os móviles, por a mesma normativa que os fixos que dependen das entidades locais. E con carácter previo á súa posta en funcionamento, señora Presas, tranquila, aprobarase unha carta de servizos así como un protocolo de funcionamento e coordinación con outros servicios de atención ás vítimas de violencia de xénero. Todo elo co obxectivo de buscar unha atención integral ás vítimas de violencia sexual e de violencia de xénero. Señora Presas, dende o Partido Popular temos absolutamente claro o noso compromiso inequívoco coa igualdade, que se plasma en recursos, que se plasma en medidas legislativas. E unha vez máis deixamos dito alto e claro que nós creemos e practicamos a tolerancia cero coa violencia de xénero e o apoio a todas as vítimas, absolutamente a todas as vítimas. Pero, señorías, señora Presas, a pregunta é: e vostedes no BNG, cal é o seu compromiso real coa igualdade? E, sobre todo, onde está o seu nivel de tolerancia coa violencia contra a muller?
porque tal como vemos denunciando dende hai tempo no Partido Popular, o feminismo do BNG depende. Depende de que sexan as mulleres agredidas e depende de que sexan os agresores. Porque os feitos os demostran. Para vostedes, sempre, sempre, o importante non é o que. O importante para vostedes é o quen. Explíquenlle ás mulleres as que presuntamente acusou sexualmente o señor Tomé as razóns pola que o BNG siga apoiando a un goberno na Deputación de Lugo no que siga o señor Tomé e no que sigue a súa número 2 que está acusada de presuntamente saber de eses abusos e non facer absolutamente nada. Explíquennos a todas as mulleres, porque vostedes, que son tanto de exixir responsabilidades, aínda non lle exixiron ningunha aos homes e mulleres poderosas que sabían o que estaba facendo o señor Tomé presuntamente e non fixeron nada polas víctimas. Explíquennos os galegos que no momento máis álxido da corrupción política, económica e sexual do chanchismo e do escándalo da Deputación de Lugo, vostedes saíron ás rúas. Para qué? Para defender as mulleres vítimas destas ou outras agresións sexuais? Que va! Saíron ás rúas para manifestarse en contra de que en Galicia se creen postos de traballo, en contra de que en Galicia se instalen industrias. E, por certo, tamén votamos de menos a condea clara e rotunda de eses colectivos feministas que non se sabe onde están cando o presunto agresor ou presunto acosador é de esquerdas, pero que non teñen ningún reparo en ir a acosar a mulleres que están traballando nas sedes do Partido Popular. Votámolos tamén en falta. E chama a atención tamén, señora Castro, que precisamente hoxe as deputadas socialistas de Galicia o que máis lle preocupe é a Comisión de Igualdade de Valencia. Si entendo que a señora Castro lle preocupe a linguaxe sexista, porque efectivamente é moi importante e de eso os homes do seu partido saben moi pouco da linguaxe e dos feitos, por certo. E hoxe tivemos que ver aquí unha vez máis a doble moral que impregna todas as accións de Bloque Nacionalista Galego e de Partido Socialista. Mire, señora Presas, falaba vostede aquí unha vez máis de externalización, falaba vostede unha vez máis, ou como vostedes dicen, de privatización. Efectivamente, falemos de privatización, señora Presas, porque o cinismo do BNG neste ámbito e tamén do Partido Socialista é mayúscula. Falemos das residencias da Deputación de Lugo que se lles acaba de renovar a privatización o pasado viernes, por certo, nun momento no que os membros do bloque saíron da Deputación, deixaron as súas ocupacións que tiñan que facer, que tiñan a obriga de estar ali nesa xunta de goberno, e se non estaban de acordo coa privatización, decir que non, saíron a facer unha performance fora para decir que estaban preocupadísimos polos presuntos casos de acoso sexual do señor Tomé, pero lle seguiron dando apoio e lle siguen dando o apoio. Ese é o seu compromiso coa igualdade e tamén coa privatización. Efectivamente, señora Presas, falemos de privatización das residencias da Deputación de Lugo, falemos de privatización de concellos onde gobernan vostedes como Mazaricos, que dá un local municipal para poñer unha residencia privada, falemos do servicio de axuda no fogar. Mire, eses servicios onde esta é a gráfica, privatizados, como dicen vostedes, o 69% daqueles donde goberna o PSOE o servicio do SAF, o 66% o BNG e o 58% o Partido Popular. Ese que, segundo vostedes, é o que privatiza todo. Que cara hai que ter. E veñen a falar dos CINS, e veñen a falar de máis recursos para os CINS, cando o único concello que pechou un CIN desde que se crearon é un concello socialista, o de Campo Lameiro. E veñen a falar de recursos para os CINs cando se pechou o CIN. Sí. Non.
Ponte Caldelas, Ponte Caldelas. Ponte Caldelas, efectivamente. Perdón ao alcalde de Campo Lameiro, hai que decir que o único que pechou é o socialista de Ponte Caldelas, pero que ademais os socialistas son reincidentes, porque nestes orzamentos presentaron unha emenda para que a Xunta lle retire cartos aos CINS, para que os concellos teñan menos cartos para xestionar eses CINS. En fin, señorías, insisto unha vez máis, vostedes, dende o BNG e dende o Partido Socialista, o que se adican é a practicar unha doble moral insoportable e incapacitante. Miren, insoportable para as mulleres que ven como os acosadores siguen nas institucións nas que vostedes gobernan. Insoportables para as mulleres que ven como aqueles que se definían os máis feministas da historia acabaron sendo negacionistas, sacaron a violadores da cárcere, miraron para outro lado cando as pulseiras antimaltrato fallaron, poñendo en perigo as vidas das mulleres. É un BNG que mira para outro lado ante escándalos socialistas como do Tito Berni, Coldo, Ábalos Cerdán, Salazar, Tomé e o que lle voten. Remato, presidenta. Moitas gracias. Señora Presas. Señora Presas, ata onde vai chegar o nivel de tolerancia moral e ética para que vostedes sigan apoiando a un goberno na Deputación de Lugo no que está un acosado, un denunciado por acoso sexual, atacando, porque como vostede dixo, efectivamente, o importante son os feitos e non as palabras. Eso é no que estamos pensando as galegas e os galegos, tamén as que lle votaron a vostede. Moitas gracias. Turno de peche, señora Presas. Ben, volvémolo ver, dúas formas de facer política. O Bloque Nacionalista Galego trae aquí unha proposta seria de aumento de recursos para axudar as vítimas de violencia machista e o Partido Popular que nos ofrece carroñerismo, mentira e difamación. Vaya vergonza, señora Arias. Carroñerismo, mentira, difamación e tamén inutilidade. Toda unha mostra de inutilidade e que non saben vostedes nin cando vai empezar o seu chiringuito dos CIM móviles, nin como se vai a coordinar, nin para que vai valer. Agora argumentan que para sitios aillados e para as universidades. Eu non sei se non sabe o Partido Popular que as universidades están en cidades que onde, habendo necesidade de recursos, aínda hai máis recursos. Non saben nin como se van a coordinar con esas universidades que teñen unidades de igualdade e recursos. Vaya chapuza. Unha chapuza como os centros de crise 24 horas que crearon e privatizaron para darlle a empresas amigas e para acabar colocándose en procesos públicos de emprego ali a exdeputadas do Partido Popular, como é o caso dun que vostede coñece perfectamente. Vaya vergonza e vaya vergonza en xeral, e que é a palabra. Saben vostedes da importancia dos CIM, saben vostedes que están infrafinanciados e que hai necesidades por parte dos concellos que lles transmite a FEGAP e as traballadoras e deciden mirar para outro lado e non só que acaban de recortar vostedes o orzamento de violencia machista, pero como se pode vir aquí con ese desparpajo cando acaban de cargarse 1,5 millón de euros no orzamento de violencia machista? É unha vergonza, é machismo institucional, é un lastre para os dereitos das mulleres galegas, porque o peor lastre que temos hoxe é o goberno do Partido Popular. E ven aquí a dicirme non sei que de tolerancia cero. Pero de que tolerancia cero me fala o Partido Popular que amparou 4 meses a un presunto agresor sexual, un Partido Popular que xustificou e amparou a un señor deputado provincial, o señor Baltar, que quedou probado que houbera un chantaxe para ofrecer un posto de traballo a cambio de sexo. Non foi condenado polo cargo que ocupaba, señora Arias, ou máis ben polo cargo que non ocupaba, pero quedou acreditado. Que fixo entón o Partido Popular coas vítimas? No caso de Baltar, denunciaron a vítima, levaron aos tribunales. No caso do señor Villares, filtraron vostedes a identidade da vítima
vítima e aínda non pediron desculpas por iso. Vaya vergonza. Vostedes sí que teñen doble vara de medir e tolerancia absoluta co machismo. Iso sí que é tolerancia absoluta co machismo. En cambio, o BNG está onde sempre estivo, del lado do feminismo, del lado das vítimas de violencia machista, sen mirar de quen é o carné do agresor. Sempre del lado das vítimas e aí estaremos sempre. E agora xa é que minten tanto, minten máis que falan e que respiran xa case. Ahora que onde está o feminismo? O feminismo como movimento social está calado. Mire, señoras, xa sei que non aspiro a que lean vostedes moitos libros feministas, pero hai cousas que, aínda que non saian da TVG, a sociedade civil publica e comunica. Comunicado da Marcha Mundial das Mulleres o propio día que se coñeceron os feitos. Léao, a ver se aprenden algo de como actuar cando teñen casos do Partido Popular. Señora Arias. En fin, a pregunta é ata onde vai chegar a falta de escrúpulos do Partido Popular, dun Partido Popular cómplice do machismo, dun Partido Popular que recorta orzamentos de violencia machista, que recorta medidas, que privatiza recursos para facer negocio e que o último que lle importan, como demostrou vostede, como demostrou o señor Rueda, como están demostrando estas semanas, estes meses, o último que lles importa son os dereitos das mulleres. Non temos ningunha esperanza en vostedes, pero non nos van distraer de seguir facendo o noso traballo, que vir aquí e falar de que recursos necesitan as mulleres, como este plan que propoñemos para os CIM, como que deixen e freen a súa intención de privatizalos e comprometan cos concellos galegos máis recursos para que se poida axudar a ese máis dun terzo de mulleres galegas que non teñen un recurso como este a onde acudir. Iso é o que lles debería preocupar a vostedes, porque é a súa responsabilidade, porque están vostedes gobernando e dedícanse non só a difamar, mentir e ser uns carroñeros, senón a recortar orzamentos. Moitas gracias. Continuamos coa seguinte, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de don Iago Tabarés Pérez Piñeiro e don Óscar Insualema, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego co fin de que remita no tempo e na forma que proceda a información e a documentación que lle solicitan as deputadas e deputados do Parlamento de Galicia. A esta proposición non se presentou ningunha emenda e para a súa defensa ten a palabra o señor Tabarés. Grazas, señora presidenta. Ben, iniciábamos este período de sesións instándolle á Xunta de Galiza a unha reflexión sobre o dereito fundamental á participación política da cidadanía, algo que entendemos que é un piar esencial dentro do sistema democrático. E convidábamos a reflexión a Xunta de Galiza e tamén o Partido Popular sobre a base dunha sentencia do Tribunal Supremo. Xa advertíamos, cando debatíamos este tema, que o podíamos facer sobre outras resolucións, sobre resolucións do Tribunal Superior de Xustiza, mesmo sobre resolucións donde a Xunta de Galiza era parte e era parte condenada. Pero queríamoslo facer por esa sentencia do Tribunal Supremo da Sala Terceira por unha cuestión. As sentencias entendemos que son discutíveis, que son opináveis, que son recurríveis e que son criticáveis. Pero esta sentencia ten unha cuestión particular, e é que xurde dunha demanda presentada polo Partido Popular. Xurde por unha demanda do Partido Popular alegando vulneración de dereitos fundamentais porque o Goberno do Estado non remitía ao Senado documentación. É dicer, o Partido Popular estaba convencido de que non remitir documentación ao Senado por parte do Goberno do Estado, pois era unha vulneración de dereitos fundamentais. E eran nada máis e nada menos que 4.000 documentos. 4.000 documentos solicitados pois de maneira xenérica, sin precisar, todos os emitidos durante unha época determinada. E despois resulta que o Partido Popular tiña razón e a Sala Terceira do Tribunal Supremo estimou esa petición de que efectivamente non remitir ese extraordinario volumen de informes era unha vulneración dun dereito fundamental non do Partido Popular, senón da cidadanía. E claro, eso que se deduce é unha cousa. O Partido Popular é consciente de que non remitir documentación solicitada por unha Cámara é unha vulneración dun dereito fundamental da cidadanía. E a cuestión é, eso que se reclama en Madrid
Que acontece en Galiza? Se está cumprindo en Galiza? O normal sería pensar que sí, pero a resposta saben perfectamente que non. O Partido Popular o que demanda en Madrid non o está a cumprir en Galiza. E a verdade é que, dende que se iniciou este período de sesións, cando convidábamos a esta reflexión, a situación non mellorou, senón todo o contrario. Non só é que teñamos que aguantar insultos, non só é que teñamos que aguantar discrecionalidades, arbitrariedades na administración dos tempos, o mesmo na configuración dos ordes do día nas comisión. Temos que aturar que sistemáticamente se estea a vulnerar o dereito deber de control da acción de goberno por parte dos partidos da oposición. E como se fai? Pois se fai ao negar a admisión de documentación que se solicita dende este Parlamento. E nós non solicitamos o bruto, 4.000 documentos que se emitan entre un período, non. Solicitamos documentación concreta que, repito, durante meses e incluso anos se está a negar este Parlamento. Solicitamos documentación sobre a contratación, pero non sobre a contratación en xeral, senón sobre a contratación discrecional, é dicir, fundamentalmente contratación a dedo, donde as empresas beneficiarias teñen especial vinculación co Partido Popular. Falamos, por exemplo, de mercantís, porque así, en Galiza, como diría Piqué, en Galiza empezou todo. E en Galiza foi onde Amador González Búrnet empezou a facer os seus negocietes, en este caso, unhas comisións de 2 millóns de euros que tanto lle rentan non a Facenda Pública, senón a señora Ayuso. Pois ben, pedimos esa documentación que permitiu que o señor González Búrnet puidera ter unhas comisións de 2 millóns de euros. Solicitamos documentación sobre o grupo Eulen, sobre contratación, do que a mellor algún deputado do Partido Popular sabe moito porque foi destas persoas que participaron na adxudicación concedéndolle a Eulen contratos a pesares de ser a oferta económica peor de todas. Pois ben, solicitamos documentación sobre esa contratación, sobre a contratación coa mercantil Univers Support, donde está relacionado co cuñado de Alberto Núñez Feijóo, de máis de casi 20 millóns de euros, por certo, todos a dedo. Falamos dos espacios Internet Consulting, tamén relacionados co Partido Popular, de marcas e patentes, tamén relacionados con altos cargos do Partido Popular. Pedimos documentación sobre Albert Vestuario Laboral, donde aquí non é relacionado con familiares, senón unha deputada do Partido Popular é accionista desta mercantil, que, por certo, que nos participe ou que participa a Xunta en negocios tan lucrativos, porque dende que participou, dende que adquiriu 3.000 euros, o 50% do accionariado desa sociedade, pasou de apenas 100 euros, 200 euros de contratar coa Xunta de Galiza a máis de 200.000 euros de contratación nestos anos. Tamén pedimos documentación sobre o acordo entre Altri e a sociedade Impulsa, na que é accionista, o maior accionista era a Xunta de Galiza. Pois ben, nada desta documentación, non pedimos 4.000 documentos, como era no Senado, pedimos estes documentos concretos que se están a negar ao Parlamento de Galiza, que se están a negar á cidadanía. Pero mire, non só esta documentación, non só documentación contractual, podríamos decir que incluso peor, porque pedimos documentación sobre a inspección nas residencias, sobre a inspección nas residencias e centros de maiores e as memorias realizadas por o Servicio de Inspección. Despois pedimos expedientes sancionadores que se iniciaron, porque pode pasar que a inspección actúe, pero que despois a Xunta de Galiza deixe prescribir esos expedientes, esas propuestas de sanción, ou incluso podes facer que inicie un procedimento sancionador e o deixe caducar, o deixe sin resolución. Pois ben, eso é o que estamos a pedir, e vaya por adiantado, porque temos escoitado con certo bochorno como se bota a culpa ao Servicio de Inspección. Non, nós temos confianza na inspección da Xunta de Galiza, a que vostedes teñen precarizada. A inspección, as inspectoras da Xunta de Galiza, a que mesmo dende a Consellería se lle estivo a perseguir por facer algo tan increíble, tan vulnerador como decir que o sistema de inspección permitía que as sociedades inspeccionadas poideran ser
poideran ser advertidas, algo que non dixeron os inspectores por primeira vez, sino que antes dixeran as familias, que antes dixeran as traballadoras, que antes dixeran colectivos veciñais. Pois é o que estamos dicindo, e estamos dicindo porque a desconfianza, sí existe, desconfianza na conselleira e desconfianza na secretaria xeral, e por eso pedimos esa documentación que nos está a negar. E miren, por cuestións temporais, tamén resulta absolutamente bochornoso, porque mire, en unha vivenda comunitaria dunha localidade como é Amoeiro de Ourense, resulta que a inspección actuou o día 8 de setembro, levantou acta, non sabemos o contido dese acta, a pesar do que temos solicitado. O que sí sabemos é que despois da intervención dunha denuncia formulada por unha familiar, despois da intervención da Inspección de Traballo, despois da intervención da Guardia Civil, a Xunta, sorpresa, decidiu pechar ese centro. Pois ben, a voceira nacional do BNG trouxo esta pregunta ao Parlamento de Galiza. Trouxo esta pregunta o señor Rueda, o que lle gusta que lle chamen presidente, a ver se empeza a exercer nese cargo. E cal foi a resposta dese presidente? Pois miren, mencionou máis veces Bildu que Amoeiro. Mencionou máis veces a UPG que os maiores. E para nada na súa resposta mencionou calquera referencia a cuidados, atencións ou aseo das persoas maiores que tiñan un problema de alimentación, que tiñan un problema de aseo dende hai meses. E a Xunta, remato xa, e o deixo tamén para réplica, non só que lle estea negando este dereito ao Parlamento, que estea negando este dereito á cidadanía, sino que está bloqueando institucións e comisións, encubrindo comportamentos irregulares dunha deputada, comisións, como pode ser a do Estatuto do Deputado. Por iso, nesta iniciativa, o único que pedimos á Xunta de Galiza é respeto. Respeto por este Parlamento e respeto por os dereitos fundamentais da cidadanía, algo que en Galiza incumple e que reclama en Madrid. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. O voceiro do Grupo Mixto, señor Ojea, renuncia ao seu turno. Ten a palabra o representante do Grupo Parlamentario Socialista. Bo día a todas e a todos. Bueno, pois a verdade, señor Tavares, eu lamento moito que vostede teña que traer hoxe aquí esta iniciativa, porque a verdade é que o que hoxe debatimos é o que xa debería ser. É bastante lamentable que teñamos que estar tramitando unha proposición non de lei para debatir o que xa di o regulamento e o que xa contemplan as normas non só da Cámara, sino en todas as normas de transparencia e de calquera parlamento democrático, para que a transparencia, algo básico e do que a Xunta de Galicia fai gala cada vez que pode, pois é algo lóxico e normal. Entendo tamén, polo tanto, que non hai ningunha emenda do Partido Popular porque van a votar a favor desta iniciativa, que van a votar de algo que xa se está facendo, porque entendo que o que nos virá a dicir aquí o Partido Popular, que é unha iniciativa que o que pide é algo que está baseado nunha sentencia que o Partido Popular tanto comparte as sentencias dos xuíces e dos tribunais e, sobre todo, está baseado nas normas e na propia Constitución que o Partido Popular tanto defende. En consecuencia, eu creo que hoxe o debate deberíamos concluílo xa, dalo por concluído, o Partido Popular vota a favor e, sobre todo, empeza a cumplir as normas, que é o máis importante. Porque podemos poñer moitos exemplos, por desgracia, sumarnos aos que xa se acaban de relatar por parte do deputado do Bloque Nacionalista Galego, pero, sobre todo, vamos a poñer en riba da mesa algúns dos exemplos que o que demostran é que se di unha cousa e se fai a contraria. Porque o Partido Popular, ademais, para facer as porcentaxes, as cifras que lle gustan tanto, de decir, dimos por contestadas o 90 e pico %. Isto é como cando tratan os datos en vivenda ou en educación, das porcentaxes que lle gusta tanto o Partido Popular, para realmente non abordar a cuestión. Dimos resposta a maioría das iniciativas. Pero claro, vamos a ver cal é a resposta. Porque a cuestión non é só a cantidade,
E xa non é por falar da calidade, senón que é por falar do contido. O regulamento desta Cámara, que moitas veces se trae a colación aquí, establece diferentes tipos de iniciativas que podemos traer ás deputadas e deputados. Entre elas, temos a posibilidade de formular preguntas orais, preguntas escritas, preguntas orais en pleno, preguntas orais en comisión. E o digo porque, aínda que tamén é unha evidencia, ao igual que esta iniciativa, por desgracia, o contido que ten debería ser unha evidencia, a Xunta de Galicia, cando nos facemos unha pregunta oral e se tramita nunha comisión ou se tramita nun pleno, tamén facemos unha pregunta escrita, porque temos dereito a que se nos responda por escrito. Un dereito das deputadas e dos deputados. Que responde a Xunta de Galicia? Vexamos. A pregunta é fácil, sinxela, non ten ningún tipo de problema. A baixa execución do programa no programa 451B de acceso a vivenda no segundo trimestre de 2025 e as medidas para que se podan cubrir as necesidades en vivenda. Resposta da Xunta de Galicia. Remitimos a resposta dada na Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos referente a PNC con número de rexistro 34984 publicada o 31/10. https://mediateca. Pero isto que é? Isto é unha falta de respeto parlamentario. Isto é o que é? Unha falta de respeto parlamentario. O Partido Popular o que quere é dar un trámite remitindo unha ligazón a unha resposta por escrito. Ou é que non coñece o regulamento ou é que a transparencia brilla pola súa ausencia. E nos intenta tomar o pelo a todas e a todos. Realmente isto é unha falta de respeto. Pero non acaban aquí as faltas de respeto. Porque cando o Partido Popular considera que por que ten esta oposición o dereito a saber cousas? Non, a ver, isto xa é moito. Moito saben, moito queren saber. Preguntamos, pois, para a creación, por exemplo, da Sociedade de Recursos de Galicia. E a día de hoxe non temos resposta. Iso sí, transparencia a tope. Pero resposta cero. A día de hoxe non temos a resposta da Sociedade de Recursos de Galicia, pero tampouco da Sociedade Impulsa. Por qué? Non hai máxima transparencia neste hemiciclo, neste Parlamento, e que tivemos que presentar até unha queixa na mesa do Parlamento, de nada serviu, porque aquí ampárase todo. Faltaselle o respeto ao Parlamento de Galicia e a mesa do Parlamento ampara a falta de respeto da Xunta de Galicia a este Parlamento, porque cando non se resposta a un deputado ou a unha deputada desta Cámara, o que se lle falta o respeto é realmente a legitimidade deste Parlamento, non ao grupo que o solicita, a todos e a todas nós. Eso é o que se está faltando ao respeto. Pero xa tamén eu acudín coa miña compañeira, a señora Iglesias, a revisar esa documentación ampla do señor Montoro, os 175.000 euros que lle pagou a Xunta de Galicia, nada máis chegar o señor Feijóo, para uns contratiños de nada, para facer uns informes que de Galicia nada falaban. Iso sí, podedes velo pero non levar copia, non vai a ser que o mellor a oposición poda estudar o tema. Que é o que ten que agochar a Xunta de Galicia para que a oposición non poda ter copia de todos eses informes que supostamente nada ten que agochar do señor Montoro? Xa que nos gusta tanto falar da macroesfera, informes que nada dicían de Galicia, falaban dos informes que despois o Partido Popular empregou no goberno de España para facer as reformas fiscais no ámbito estatal. Iso é unha auténtica vergonza. Con cartos públicos de Galicia, o que se fixo foi directamente pagar informes que despois beneficiaron as reformas que fixo o Partido Popular en España. Esa é a realidade. A día de hoxe, volvimos a solicitar eses mesmos informes pola vía do artigo 9, a capacidade de un artigo, porque é un dereito dun deputado ou dunha deputada, a día de hoxe sigue sin entregarse. Pero despois xa temos o culmen das respostas, que é as respostas de Augas de Galicia. Pregunta sinxela, resposta máis sinxela aínda. Investimento total de Augas de Galicia no Concello da Laracha entre os anos 2009 e 2024. Faciliño, Faciliño, investimento. Unha cifra. Pois 10.000 euros, 20.000 euros, 100.000 euros. Bueno, el Laracha, entón, haberá moitos euros. Pero poñamos que sexa un goberno do Partido Socialista, 0 euros, xa vos lo adianto eu. Mais que nada porque, claro, vamos a ver o que di a resposta. Iso sí, moito texto, 5 parágrafos para o que se podería resumir nunha cifra. Nunha cifra.
Perden o tempo poñendo 5 parágrafos, pero a resposta non dan. Iso sí, nos remiten este ano, estánse a dedicar 144 millóns, fagan a conta. É que esta resposta vailles acompañar non só toda a legislatura, senón todo o tempo que vostedes podan gobernar sen dar resposta ao investimento que hai en cada un dos concellos. Nós temos rexistrado xa neste Parlamento a solicitude de información o dereito que temos para saber o investimento de cada un dos concellos de Galicia. E o que ten que facer o Partido Popular é responder en vez de faltar ao respeto aos deputadas e deputados que facemos o noso control ao Goberno, que é para o que existe este Parlamento, non só para dar palmas ao que ten que facer a Xunta de Galicia. Porque, cando fixemos a conta, o que se demostrou é que o 77% dos convenios de auga de Galicia no ano 2023 a que concellos estaban dados? Casualmente, o que casualidade, ao Partido Popular. Esa é a conta que demostra que por que o Partido Popular non quere dar por escrito a resposta. Pero que no 2024, que son os datos que temos, tamén se deu unha porcentaxe similar. O 73% dos convenios asinados con Augas de Galicia eran tamén para o Partido Popular. Non me extraña que para tapar esas vergonzas o Partido Popular non quera responder por escrito, pero é a súa obriga, é o seu deber, non só moral, constitucional, democrático e de transparencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Antes de máis, señor Tavares, necesito que me aclare vostede unha dúbida, porque ou eu non entendo nada ou viven vostedes presos dunha dobre personalidade política digna do Dr. Jekyll e Mr. Hyde. A ver, entendín mal ou hoxe veñen vostedes asitando como bandeira da defensa dos seus dereitos parlamentares presuntamente vulnerados unha sentenza judicial? Sentenza judicial relativa, por certo, a outro Parlamento, que non a este Goberno, non a Xunta, pero logo vou con iso, repito, porque non me queda claro. Están vostedes recoñecendo implícitamente aos xuíces e tribunais de xustiza como garantes do dereito á tutela judicial efectiva no exercicio dos dereitos e intereses legítimos da cidadanía de acordo co recollido no artigo 24 da nosa Constitución? Vostedes, os que prometen acatar e guardar lealdade á Constitución por imperativo legal. Vostedes. E veñen facelo, ademais, asitando unha sentenza do Tribunal Supremo. Miren, deste mesmo Tribunal Supremo, Pontón rechaza el fallo contra García Ortiz y censura que jueces hacen política para derrotar al gobierno. Un escándalo democrático. Este Tribunal Supremo, ou este Tribunal Supremo, Ana Pontón clama contra el lawfare. Si son capaces de condenar a un fiscal sin pruebas, ¿qué no harán con cualquier ciudadano de a pie? La sentencia pone en riesgo la democracia. Este Tribunal Supremo, ou é este Tribunal Supremo. Pontón considera que la sentencia del Supremo supone un trato de favor a ENCE sobre outras empresas gallegas. Ollo, porque esta sentenza é da mesma sala que dicta que hoxe traen aquí como se fora o Novo Testamento. Daquela en que quedamos, señor Tavares, son uns cracks ou son uns fachas con toga? Este é o BNG que hoxe ten a desvergonza de vir a este pleno dándose golpes no peito en defensa dos xuíces e tribunais deste país. Menuda hipocrisía. Vostedes o que teñen un morro descomunal, señorías. As sentencias se acatan e se respetan todas, non só as que din o que lles gusta, señorías. E repito, non só se acatan e se respetan. Logo se compartirá
ou non a decisión, pero acatalas sen respetalas, que o que fan vostedes é un claro intento de deslegitimar por completo a independencia dos nosos xuíces e tribunais. E aí non nos van a topar, señorías. Entrando xa no obxecto desta iniciativa, dúas cousas. A primeira, o Goberno galego non só non forma parte dese procedemento judicial que deu lugar á sentenza de protección xurisdicional dos dereitos fundamentais a que fai referencia na iniciativa, e que, ademais, as consideracións da sentenza en relación co dereito fundamental á participación política atinxen ao Goberno que incorre nesas prácticas, que son obxecto de reproche na sentenza. E, señorías, que goberno é ese? É o goberno central ao que vostedes apoian incondicionalmente. Todas esas conductas que a sentencia recolle, que vostede omite na súa iniciativa, son do goberno que apoian. E veñen aquí dándolle a volta como se fora asunta, como se fora isto un exercicio práctico de primeiro de nacionalpopulismo, señor Tavares, que é o que vostedes practican en xornada de mañá, tarde e noite neste Parlamento. Esa condena é para o goberno do Partido Socialista de Madrid, é para todos os que o apoian, pase o que pase. É dicir, esa condena para vostedes, señor Tavares, non para nós, para vostedes. A Xunta nin foi demandada nin condenada, nin as conductas nin a condena son extrapolables á Xunta de Galicia. A segunda cuestión, no que respecta á tramitación de información por parte do Goberno galego, na pasada legislatura pechouse coa contestación de 1.235 solicitudes de datos, o 86,6% do total das formuladas polos grupos da oposición. No que vai desta legislatura, menos de 2 anos, xa se tramitaron 859 datos a mes de novembro, que superan as remitidas polo goberno bipartito nos seus 4 anos de goberno. É dicir, a taxa de resposta do actual goberno galego é do 81,34%, fronte ao 62% do bipartito. Feliz aniversario do bipartito, señorías. Sigan vostedes de celebración. Por outro lado, é imposible saber cal é o seu modelo de transparencia. Digo yo porque non hai maior exercicio de transparencia por parte dun goberno que a comparecencia. Nembargantes, esta é unha práctica que incomprensiblemente non é do agrado do Bloque Nacionalista galego. No que leva transcurrido desta 12ª legislatura houbo 35 comparecencias de conselleiros a petición propia no Pleno e 4 a solicitud dos grupos da oposición e 82 comparecencias en comisión de conselleiros ou directores xerais a petición propia. E non hai día nin comisión na que o BNG non se queixe por este exercicio de transparencia. Cal é o seu modelo? Cal é o seu modelo? Supoño que o seu modelo será aquel que aplican onde vostedes gobernan. Sería o lóxico, non? Daquela o seu modelo de transparencia é o do goberno de Pedro Sánchez, que apoian incondicionalmente. O que rexeita ou ignora o 40% das demandas de información e transparencia. O que bate récords de opacidade con case 400 solicitudes de información denegadas en apenas 6 meses. É ese ao que Bruselas lle afea falta de transparencia na execución dos fondos europeos que non se sabe a onde van. É o do descontrol dos ministerios, porque a Intervención Xeral de Estado di que non hai ningún só ministerio que presente un funcionamento axeitado en transparencia. Ou é o de o propio Consello de Transparencia, é que suspenden ata no seu propio Consello, señorías. máis do 60% das entidades independentes incumpren as normas de transparencia. Entón, cal é o seu modelo? Ou temos que ir ali onde vostedes gobernan? Eu do Concello de Moaña, no que goberna o Bloque, onde a valedora do pobo vende a acreditar a súa falta de transparencia e bloqueo de información municipal ante a queixa presentada pola oposición. É o seu modelo do Concello da Coruña, porque aí gobernan os dous. Ali hai un ano e medio a valedora do pobo tamén ratificou a falta de transparencia, resolvendo que a información solicitada pola oposición debe facilitarse non a través de acceso e si mediante entrega de copia. E sabe por qué, señor Bouza? Porque aquí o artigo 9 si prevé que se poda entregar acceso, pero a lei de bases non. E ano e medio despois, a situación é a mesma. E o Concello desatende os requerimentos da valedora. Son este ano 2025 a piques de rematar. 306 expedientes solicitados polo Grupo Municipal Popular. 98 solicitudes sen contestar. En 154 se facilitou acceso e non copia. En 40 denegouse ata o acceso, en 9 non se facilita ningunha información, e en 5 remitiuse algunha documentación. Sendo xenerosos, señorías, facilitaron o expediente, incompleto, eso sí,
en 14 de 306 solicitudes, un 4,5%. E veñen aquí a queixarse dunha taxa de resposta do goberno galego dun 81,3%. Ven vostedes a palla no ollo alleo, non son quen de ver a viga no propio, señorías. Non son quen de ver a viga no propio. Pero é certo, nunha cousa ten razón o señor Bouza. Nunha cousa ten razón o señor Bouza. Non é só cuestión de volumen, é cuestión de calidade. E por iso, a mí me gustaría saber que opinaría vostede destas respostas. Que propostas de acordo fixo o Concello para manter a colección de Museo de Arte Contemporánea de Unión Fenosa na cidade? Diversas. E ollo, esta é a miña favorita. Cal é a causa da presenza de pingueiras no Teatro Rosalía de Castro? A choiva. E ven vostede aquí a falar de falta de respeto e tomadura de pelo. Pero vamos a ver, home, por favor, consellos vendo que para mí non teño. En fin, que ten que dicir a isto, señor Bouza? Supoño que xa lle faltará tempo para descolgar o teléfono e chamar a señora Rei, ou, bueno, mellor casi chame o señor Laje, que é o que realmente manda. Miren, remato xa, señorías. Teñen vostedes un serio problema de credibilidade. O teñen coa corrupción, o teñen co feminismo e tamén coa transparencia. Xa quedou claro onte que o seu protocolo de actuación ante este tipo de casos é filliña, hai que pagar a hipoteca, ou filliña, non hai por que estudiar tanto. Que traducido significa, de portas afora somos os primeiros en levar as pancartas, pero de portas adentro as cousas funcionan así. Pero saben que lles dicimos que non poden seguir funcionando así. Pagar unha hipoteca ou acceder a un emprego público non pode ser a costa de renunciar á dignidade persoal. A dignidade que non ten, que entendo a obriga de protexer e amparar as víctimas, exlixe aplicar a Santísima Trinidade do sanchismo. Elixir, tapar e manter. Que aplicado a vostedes, señorías do BNG, é apoiar, tragar e compartir institucións. Unha vergonza. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para o autor da proposición de lei, señor Tavares. Dúas cosas, empezando por o final. Se unha persoa acreditadamente pagou ou ofreceu pagar a cambio de sexo, vostedes o farían senador por comunidade autónoma, non? Non sin antes esperar a que condenaran o seu pai por prevaricación, a súa muller a anos de prisión por falsedade documental e a él mesmo. Entón, si o farían senador por comunidade autónoma. Señor Rodríguez, onte, dunha maneira moi tenra, queixábase de que os concellos contrataban a abogados e abogadas do Bloque Nacionalista Galego. Non me extraña en el caso, por exemplo, do señor Insua, porque é unha persoa traballadora, rigurosa e seria, pero que vostede ten un problema grave de comprensión lectora. Perdoa que interrumpa. Hai presidencia. Hai un problema. Señor, claro, vostede tiña que estar adxudicándolle contratos a Eulen, pero hai un problema de comprensión lectora. Eu, dende o principio, admitín a posibilidade de criticar as sentencias, as da sala segunda que vostedes pretendían controlar por a porta de atrás, ou a sala do artigo 61, ou da sala terceira. Pero eu que lle decía que collía esa sentencia porque na propia demanda o Partido Popular era quen consideraba que non remitir 4.000 documentos era vulneración dos dereitos fundamentais da cidadanía. Por eso collín esa sentencia e non outra donde directamente condena a Xunta de Galiza. E vostedes para nada son transparentes. Mire, puña antes, non me daba tempo, simplemente apuntaba. Hai un problema dunha deputada que pusemos de manifesto en xullo de 2024 de incompatibilidade, de que tiña accións recoñecida públicamente nunha empresa que contrataba coa Xunta de Galiza. Moi ben, en xuño de 2024, solución do Partido Popular, non voltar a convocar esa comisión. Van a esperar a ver se prescribe calquera responsabilidade na que poidera ter incurrido esa deputada que incluso lle podería obligar a devolver certas percepcións. Pero me ven
Unos ven a este Parlamento con historias estadísticas. Mire, aquí pedimos, e incluso hai un acordo parlamentar de que remita a Xunta de Galicia expedientes por as que vostedes financiaron pseudomedios. Levamos anos esperando. Vostedes a outras preguntas, me imagino que para enganar hoxe con estadísticas e tamén a valedora do pobo, realizan preguntamos por cuestións relacionadas coa xustiza gratuita e contestan en relación con postos de traballo. Eso sí, corta e pega, porque da igual o que preguntemos que ese corta e pega o utilizan máis veces. Estadísticamente computa, de resposta ninguna. Pregunta unha compañeira, a señora Taibo, pregunta por o fomento do ensino de lingua portuguesa e vostedes contestan con unha ligazón. Por certo, ligazón que non ten nada que ver con esa pregunta. Ligazón que tamén utilizan cando se fala de habilitación de profesionais para traducción e interpretación xurada. Claro, estadísticamente sae ben, pero é imposible que se teña cumplido por ese dereito dos deputados e deputadas. O mesmo, preguntamos por unha estrada e contestan por outra estrada que está aproximadamente a 100 kilómetros. E iso pode enganar a cidadanía, pode enganar a valedora do pobo, pode enganar incluso a seus compañeiros ben intencionados, pero non o señor de viaxe en China, que ten que andar seña máis prudente e veña aquí en mellores condicións. Señorías, cando estamos a falar non só de legalidade, non só de dignidade, estamos a falar de loita contra a corrupción, e a corrupción é mala para a sociedade. Seña do Partido Popular e seña do Partido Socialista. A corrupción é negativa. O adxudicar a dedo a Eulen ou a deputada contratación implica que non se lle dan a outras persoas autónomas, e que se forre unha deputada implica que se van ao paro moitísimas autónomas e pequenas e medianas empresas, e iso é o que vostedes están encubrindo e silenciado. E sí, señor Bouza, é lástima que nós tiñamos que pedir que se cumpla simplemente a lei, porque a lei estaría para cumplirse, as sentencias judiciais tamén, ou senón tería que estar o presidente emérito para facer que estas normas se cumplan, pero como nada deso acontece, o Bloque Nacionalista Galego ten que demandar respeto para os dereitos da cidadanía. Gracias. Moitas gracias. Elena, a ver. Que pasou? A ver. Sí. Para que quera a palabra, señor Pazos. Denlle voz ao escano do señor Pazos. Ao amparo do artigo 76.3 por las as imprecisións e acusacións que afectan ao decoro deste grupo vertidas polo último dos comparecentes cando nos acusou de non volver a convocar unha comisión precisamente por unha cuestión que foi debatida nesa comisión, que eran as acusacións da participación de determinada empresa por parte dunha diputada do Partido Popular, e quería aclarar ese asunto que foi clarificado nesa comisión. No, vou a ser moi breve, ademais. Eu non estaba, eu pregunto-lle ela me dice que sí, pero que quere que diga eu, se non estaba? Estou preguntando a ela e di que ten razón o señor Pazos. Pero que expresión son? Un momentillo, botémoslle un pouco de sentido común. Tranquila. No, vamoslle botar un pouco de sentido común. Eu non podo pronunciarme nunha cousa que non estaba, sería unha osadía. Entonces, estoulle preguntando quen estaba presidindo e é soberana nese momento e dice que procede o que está solicitando. E terán que respetar. Hai que respetalo, señores. No. Hai que respetalo. Señor Pazos, denlle voz ao escano do señor Pazos. Moi brevemente, presidente. Denlle voz ao escano. Ora. Dicía moi brevemente, presidente, porque efectivamente na Comisión do Deputado o señor Tavares fixo unha acusación, unhas imputacións a unha diputada do Partido Popular que foron clarificadas non
porque representaba o Partido Popular nesa comisión, senón por los servicios xurídicos desta Cámara, que lle dixeron que a súa petición e as súas alusións estaban totalmente fora de lugar e que non lle competían a este Parlamento ni siquiera a este diputado. Por lo tanto, unha vez clarificado este tema, me parece unha absoluta baixeza que se volva aquí a intentar cuestionar pois a actuación dunha diputada no ámbito do seu traballo e das súas relacións persoais que en nada tiñan que ver con este Parlamento e que, volvo a repetir, foron desmentidas polos servicios xurídicos da Cámara. E, por suposto, volveremos a convocar cando proceda a esa comisión con total normalidade e sin ningún tipo de problema. Está entendido, gracias. Non hai réplica. Coitemos. Saben vostedes como é. Neste asunto non hai debate. Non hai debate, non. Deixamos. Non. Reglamento. Reglamento, non. Non se pode, nesto non hai debate. Non. Terminou. Bueno, máis a presidenta foi a que deu... No, por favor, señor Tavares, non ten a palabra. Gracias. Non me meta a mí... Perdón, que pasou? Pero por qué? Nas alusións, está respostando unha alusión, nas alusións non procede. Un pouquiño de tranquilidade, señores. Un pouco de tranquilidade. Non. Foi aclarado. Pero é que usted estaba, ademais, no debate, foi corrixido ese tema por un... No, silencio, non. Non procede. As alusións están recollidas aí no regulamento. Non procede. Non procede, xa yo digo que non. Non, xa está. Non. Pude non ter máis fácil, pude non haber vido neste momento e ao mellor evitábame este problema, fixen ustedes, pero bueno, en fin, eu, como comprenderán, non estaba e aí está. Vale, continuamos. Non empece vostede, por favor, tampouco. Tranquilidade. Normalmente falan os que teñen que falar. Silencio, acabouse. Proposición non de lei. Vamos alá. Do grupo, a máis espírito navideño, por favor, veña. Claro, hai que creer na Navidad, por favor, temos que creer na Navidad, hai que creer na Navidad, máis ou menos todo na Navidad sabemos como é. As alusións non teñen isto. Vale, moi ben, veña. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de doña Cecilia Vázquez, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co obxecto de que garanta a continuidade do programa de auxiliares de conversa sin prexuízo económico para as comunidades autónomas. Non se presentaron emendas para formular a proposición. Ten a palabra a señora Vázquez Suárez. Moitas gracias, presidente. Moi bo día, señorías. Imos a tratar de recuperar a calma, que creo que é bastante importante, porque estamos un pouco alterados na sesión de hoxe. Bueno, gustaríame iniciar dándolle as gracias a todas as persoas que manifestaron o ánimo hacia a miña persoa e os vos desexos pola enfermidade que teño que afrontar. Non é algo exclusivo de min, desgraciadamente é algo moi común entre as mulleres, e dende aquí quero aproveitar para mandarlle a todas as mulleres moito ánimo e os mellores desexos. Gracias. Moi ben, pois imos ao tema. Señorías, traemos hoxe a esta Cámara unha PNL que pensamos que debería de concitar un apoio amplio, porque non estamos a falar nin de ideoloxía nin de propaganda, senón de educación, de calidade do sistema educativo e de seguridade xurídica. Falamos do programa de auxiliares de conversa. Un programa que funciona, que dá resultados e que está plenamente integrado no día a día dos centros educativos galegos.
E o obxectivo deste programa é claro, que é mellorar a competencia comunicativa oral do alumnado en linguas estranxeiras, especialmente en inglés, a través da presenza nas aulas de falantes nativos ou con alta competencia lingüística. É unha ferramenta que consideramos práctica, eficaz e tamén moi valorada tanto polo profesorado, polos centros educativos, máis polas familias. Isto non é un experimento, ningunha improvisación. En Galicia ven desenvolvéndose con normalidade dende o ano 2009, no presente curso aproximadamente hai 690 auxiliares de conversa que proceden de 19 países e que prestan apoio en preto de 800 centros educativos. Estamos, polo tanto, a falar dun programa consolidado e que está perfectamente asentado no sistema educativo galego. Pero hai un dato que compre subliñar con claridade, que é o esforzo que fai económicamente a Xunta de Galicia. Dun custo aproximado deste programa de 5,2 millóns de euros, a Xunta financia 4,8 millóns, é dicir, alrededor do 95% do total. O que significa que Galicia cumpre, responde e comprométese coa educación pública e coa mellora do ensino no que se refire a linguas estranxeiras. Entón, cal é o problema? Onde está o problema? Pois o problema non está nin nos centros, nin no profesorado, nin nos auxiliares, nin na xestión autonómica. O problema está na descoordinación interna do Goberno de España. Porque este programa é convocado, deseñado e regulado polo Ministerio de Educación, que é quen fixa os requisitos, selecciona os auxiliares e así nas comunidades autónomas. As comunidades xestionan e financian, pero non teñen a competencia para modificar unilateralmente a natureza xurídica do programa. E, con todo, atopámonos con unha situación que é absolutamente incoherente. O Ministerio de Traballo, a través da súa inspección, cuestiona agora a figura do auxiliar de conversa como un programa de intercambio cultural e pretende impoñer unha relación laboral ordinaria no réxime xeral da Seguridade Social. Isto que significa? Pois que xera unha inseguridade xurídica e pon en risco a continuidade do programa. E traslada ás comunidades autónomas que o que nos preocupa é un problema que as comunidades non crearon e que non poden resolver soas. E resulta especialmente chamativo escoitar ao PSDG decir que só falamos do Goberno Central, que só falamos de Pedro Sánchez. Pois eu lles digo, falamos de Pedro Sánchez porque este é un programa do Goberno Central. Porque é un ministerio do Goberno Central o que o crea e outro ministerio do mesmo Goberno Central o que o cuestiona. E porque a responsabilidade de resolver este problema é, lóxicamente, do Goberno de España, por moito que pretendan que non falemos do Goberno de España. E, mentres tanto, vemos a outros grupos máis preocupados pola agitación que pola solución. Hai que recoñecerlles que teñen bastante talento para poñer nos nomes. Hoxe, incluso a señora voceira do BNG nos chamaba bulo goberno. Pois o que nos gustaría é que, ademais de ter talento para poñer nos nomes, tiveran talento para buscar solucións aos problemas reais e aqueles problemas que lles interesan aos galegos e ás galegas. Vemos ao BNG convocando manifestacións, pero curiosamente non son para garantir a seguridade xurídica dos programas educativos, senón para facer oposición ideolóxica constante. Mesmo cando quen falla non é a Xunta de Galicia, que tamén falla, como todas as administracións, pero neste caso quen falla é o Goberno do Estado, do que dependen ou ao que sosteñen. E tamén gustaríame facer referencia a algo que se dixo onte aquí, que se tildou como imaxe da vergoña un sindicato esperando polo conselleiro a que o atendera. Pois miren, señorías, a min o que me parece moito máis preocupante é pasar anos sen falar, sen querer dialogar, sen querer sentarse a negociar e sen querer chegar a acordos. E logo se escandalizan porque alguén espera. Porque eu entendo que quen nunca quixo falar nin dialogar agora se sorprende de que non haxa acordos. Resulta canto menos curioso. A Xunta convoca mesas, chama ao diálogo e ofrece negociación. E outros responden con pancartas, ausencia e consignas. E logo pretenden dar leccións de diálogo institucional. E mentras uns están na rúa e outros
pois non sei, non sabemos onde están, nin se lles espera. É certo que axitan a bandeira do progreso, que se non fora polo Partido Socialista non existirían medidas con respecto á igualdade, non? Pero nós o que estamos a ver nos últimos días non é progreso, precisamente o que vemos é un retroceso tremendo, e o que vemos é un vergoñento exemplo para a sociedade, cando os partidos políticos evidentemente deberíamos de estar para dar bo exemplo. Pero, bueno, indo ao programa de auxiliares de conversa, o que hai é unha falta de coordinación. O que pedimos é que o Goberno de España actúe con responsabilidade, que dé seguridade xurídica a este programa, e por iso entendemos que esta é unha proposta razoable, equilibrada e necesaria, que non pide ningún tipo de privilexio nin excepción, pide algo moi básico, que o Goberno de España coordine os seus ministerios, que aclare o marco xurídico e garanta a continuidade do programa de auxiliares de conversa sin que supoña ningún tipo de prexuízo económico para as comunidades autónomas. Entendemos que Galicia xa fixo o seu traballo e agora tócalle ao Goberno central deixar a propaganda e poñerse a gobernar. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Nada. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidente. Bo día, señorías. A señora Vázquez, xa lle dixen onte, moito ánimo e esperamos vela moi pronto por aquí recuperada. E o señor Rodríguez, mire, a súa alcaldesa, que tamén é a miña, non está o señor Rodríguez, bueno, pois lle manda recado. A súa alcaldesa, que tamén é a miña, Inés Rei, é a primeira alcaldesa democrática da cidade da Coruña. É unha muller que leva o Concello da Coruña con moi boa man e con moito sentidiño. E me parece que eu sei que o señor Rodríguez está facendo méritos desde o Concello da Coruña a ver se atopa o seu sitio ali. Pero me parece que non é nada caído darlle a unha muller esa categoría de que é a que non goberna. Eu creo que debería de medir esas palabras, porque, entre outras cousas, xa revalidou o seu mandato e seguramente o vai a revalidar nas próximas eleccións. Así que, señor Rodríguez, non sei se o irá usted por aí, pero teña un pouco máis de respeto cando se refire ás alcaldesas que gobernan as cidades de Galicia. E agora vamos ao programa de auxiliares que apenas lle dedicaron o tempo. E eu creo que, ademais, é unha iniciativa, como se dixo aquí, internacional, que promove o intercambio educativo, lingüístico, cultural e que se ven desenvolvendo con lectores de máis de 30 países, con acordos internacionais de máis de 30 países. Iso que xa se dixo aquí, porque para este curso 25-26 había uns 690 lectores en todos os municipios de Galicia e eu, lectores de auxiliares de conversa. 240 concellos, 790 centros educativos. E eu quería chamar a atención porque este programa, efectivamente, faino o Goberno de España, este programa no que entran en xogo tanto o Ministerio de Educación como de Asuntos Exteriores creceu exponencialmente desde o ano 18. Casualidade, simple casualidade. No ano 2009, no curso 2009-2010, en Galicia había 67 auxiliares de conversa. A partir do curso 18-19, a cifra foi ascendendo ata chegar a que temos hoxe en día. No curso 18-19, 617. No curso 23-24, 655. No curso 24-25, 665. E no curso 25-26, 690. Isto non é unha casualidade, é fruto do traballo
destos dous ministerios, porque entendemos que non solamente se construe Europa, por así decirlo, se construe un sentimento universal, sino que, ademais, é unha ferramenta indispensable para, polo menos, subir as competencias en linguaxe, en lingua estranxeira, sobre todo en inglés, donde Galicia non estamos avaliados, como non podía ser de outra forma, pero por términos do informe PISA estamos un pouco por debaixo do que é a media española, que está un pouco por debaixo dos países europeos. É dicir, non nos sobra ningún auxiliar de conversa, fannos falta os auxiliares de conversa e, efectivamente, hai un problema, porque a Inspección de Traballo en Andalucía, que foi onde se fixo o primeiro caso, decidiu ou estima, e non é culpa da reforma laboral, isto fai na Inspección de Traballo, estima que esa aportación que reciben estos lectores que veñen aquí e que fan un traballo, evidentemente, pero están nunha categoría de lectores ou de alumnos convidados, deberían de estar ou deben de estar dentro do réximen da Seguridade Social, cotizar e ter unhas retencións. Bueno, isto non existe en estes momentos. Solamente hai unha comunidade, que é Aragón, que solventou este problema. E desde fai máis de 10 anos, efectivamente, segue estas pautas que manda o que dice agora a Inspección de Traballo. En calquera caso, nos propoñemos e facemos esta emenda en boche, vou a deixar aquí ao señor presidente, en donde instamos a Xunta de Galicia a outorgar aos auxiliares de conversa propostos polo Ministerio de Educación e o Ministerio de Asuntos Exteriores o tratamento que se lle dispensa aos alumnos en prácticas de FP e FP dual, aos que se lles aplica pola Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional o recollido na reforma laboral e da Seguridade Social na que realizan as labores de conversa. Esta é a proposta que nos facemos para que, dentro da Comunidade Autónoma, poidamos esquivar, mentras non se soluciona este problema, esta situación que está a acaecer. Estamos de acordo que hai que decirlle ao Goberno de España, evidentemente, que este tema se solucione ou se unifique e que é unha lástima que este programa, insisto, que creceu exponencialmente desde a chegada de Pedro Sánchez ao Goberno, desde que o Goberno socialista está ao fronte tanto do Ministerio de Educación como da Ministerio de Asuntos Exteriores, este programa crece exponencialmente e creemos, ademais, que é necesario, como decía ao inicio da miña exposición, máis que necesario para elevar as competencias en idiomas das que efectivamente non vamos sobrados. Entón, nos propoñemos supostamente este arreglo que podamos facer, sobre todo porque temos donde mirar, que na Comunidade Autónoma de Aragón, que xa o levan facendo. Non sei se exactamente equiparando as prácticas de FP e FP dual, pero pode ser unha solución. E podemos, ademais, seguir adiante con unha seguridade xurídica neste sentido. En calquera caso, nos apoiamos que esta moción poida seguir adiante, poidamos pedirlle, efectivamente, ao Goberno que mellore esta oportunidade, porque non queremos, evidentemente, o que fixo Andalucía, que foi, tirar pola rúa do medio e pechar o programa con máis de 1000 axudantes de lectura. Entonces, non creo que Galicia nin poida nin deba facer isto. Entonces, ante esta eiva que nos está xurdindo polo camiño, propoñemos facer esta opción de unificalos a FP e FP dual no sentido de cotización e demais, e podemos solventar o camiño ata que se arranxe esta solución, que espero que este en vías de arranxarse máis pronto que tarde. Moitísimas gracias. Yo deixo esta aquí. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Fernández Davila. Ben, bos días a todos e a todas. Grazas, presidente.
nada, darlle desde aquí moito ánimo tamén de parte do noso grupo parlamentario a señora Vázquez en a etapa que se enfrenta agora ante esa enfermedade que seguramente vai a ser positiva e vai a salir todo moi ben, estou convencida. Ben, hai 16 anos, no 2009, foi cando o Partido Popular decidiu impulsar as linguas estranxeiras, en concreto o inglés. Algo moi loable, se non fora a custo do detrimento da nosa lingua propia, do galego. E o fixo a través do decreto do plurilingüismo, que o ten impulsado con forza, pero cara á súa extinción. A Lei Orgánica de Educación establece como un dos fins do sistema educativo a capacitación para a comunicación da lingua oficial, da cooficial e nunha ou máis linguas estranxeiras, a máis de establecer que corresponde ás administracións educativas suministrar os recursos necesarios para garantir a creación de programas de reforzo do aprendizaxe de linguas estranxeiras. Non di, polo tanto, en ningures que para impulsar as linguas de outros países haxa que minguar a atención adicada ás linguas propias ata o punto de que as competencias do alumnado e os falantes vayan desaparecendo. O BNG está a favor do aprendizaxe de outras linguas estranxeiras, de unha, de dúas, das que sea posible, xa que este coñecemento vai a supoñer grandes vantaxes para a relación das persoas con outras de distinto orixen e cultura e, ademais, arraiga as conexións e colaboracións internacionais pero sempre dominando e participando do uso da lingua propia, sendo a Administración Educativa a responsable de incentivar, facilitar e impulsar a súa aprendizaxe e uso, cousa que na Galiza levan 16 anos sen facer. Como dicía, Galiza leva dende o ano 2009 participando no Programa Estatal de Auxiliares de Conversa, pasando de 67 no primeiro ano a este curso que están 690 auxiliares. E parece mentira que en todos estes anos o Partido Popular no goberno da Xunta non pensara sequera nas posibilidades de que as persoas estranxeiras con esta función nos centros educativos tiveran dereito a un contrato, a un salario en lugar dunha bolsa que malamente lles permite vivir aquí no noso país e a cotizar, por suposto, no réxime xeral da Seguridade Social. No acordo que traen vostedes hoxe en esta proposición, piden, a parte da continuidade do programa, que non haxa un prexuízo económico para as comunidades autónomas. Señorías do Partido Popular, deixen de queixarse tanto, tomen as medidas que conleven a que o profesorado en xeral, en toda Galiza, teña as condicións laborais dignas e respeten tamén os seus dereitos laborais e económicos. Pero o máis importante é que asuman dunha vez por todas as competencias plenas en educación que temos en Galiza. A educación para o Partido Popular, para vostedes, consiste tan só en subirse a pateira doutras administracións do Estado, de Europa, e se alguén solta cartos, vostedes son os primeiros en apuntarse rapidamente ao que están a organizar e impulsar, porque a súa chalana vai a deriva con respecto a que levan máis de unha década encarecer de un modelo educativo propio que aposte por unha ensinanza de calidade e inclusiva para todo o alumnado. Bo exemplo disto foi o Plan Mega. Tiveron que saír fondos europeos para contratar profesorado de apoio e reforzo para alumnado con necesidades específicas de apoio educativo, mentras nos seus orzamentos non existen partidas para contratar a maiores, nin especialistas, nin coidadores, nin sequera suficientes docentes e así moito do profesorado subvencionado con estes fondos finalistas europeos para atender a este alumnado con necesidades remata facendo funcións estruturais como son as titorías que non se corresponden co especificado do plan que acadou estes fondos finalistas. Vostedes miraron nesta cuestión entre os Ministerios de Traballo e de Educación unha oportunidade máis de enfrontar co Goberno central de novo facendo seguidismo as indicacións que lles mandan do Partido Popular en Madrid e do señor Feijóo en cuestión. O Partido Popular na Xunta non está a gobernar para Galicia, nin siquiera para os galegos e as galegas. Está a facer para os intereses do seu partido, do seu líder, cara a conseguir a presidencia do Estado español. E as ordes de enlamar e confrontar saen precisamente de quen foi responsable, sendo presidente da Xunta en Galiza, de outras situacións similares de traballo irregular precarizado no noso país, como foi, por exemplo, o conflito co profesorado que impartía
os cursos Celga e carecían de contrato o quen quería pasar por alto as instruccións do Ministerio para aplicar as cotizacións da Seguridade Social e as prácticas que facía o alumnado da formación profesional nas empresas. O Partido Popular tan só rectifica cando hai presión social ou cando hai sentencias judiciais. E hoxe viña a señora Vázquez, incluso a decirnos o BNG que teríamos que buscar solucións aos problemas educativos. Non vai haber ningún problema, porque como alternativa de goberno, evidentemente temos o noso interés centrado en buscar solucións e solventar todos eses problemas que vostedes están xerando. É que o Partido Popular agora pretende utilizar a educación como unha academia privada. Esa foi daquela, no 2015, cando as docentes que impartían eses cursos de formación preparatoria para a obtención da certificación Celga decidiron mobilizarse para mudar a situación precaria nas que asumía a Consellería. E foron ao xulgado e gañaron. Pasaron a ser persoal indefinido con contrato e tamén cunha cotización como correspondía á Seguridade Social. E foi no ano 2020 que algunhas consolidaron o seu posto pasando a ser laborais fixas e son chamadas agora a traballar tan só cando son precisas, cando hai moita forza de traballo, sobre todo nos programas Celga. Pero habería numerosas tarefas que facer a nivel educativo con respecto ao noso idioma que, convendría ter e justificaría ter a xornada completa durante todo o ano para todas estas persoas. O herdeiro do señor Feijóo, o señor Rueda, non lle quedou outra tamén que aplicar no 2024 o pago das cuotas da Seguridade Social para aquel alumnado que fai as prácticas en empresa, a través da Fundación Universitaria Feuga. En ese primeiro ano, hubo ni máis ni menos que 42.000 altas, dando protección así social e de accidentes laborais a este alumnado traballador. Por último, quero referirme tamén ás axudas que a Consellería de Educación convoca todos os anos para conceder estes auxiliares de conversa a centros privados concertados, donde parte destes requisitos son dous en concreto que son moi interesantes. O primeiro sería dispoñer dunha persoa auxiliar de conversa en posesión dunha diplomatura e licenciatura do grado equivalente ou estar matriculado no último curso dos seus estudos, cando para os centros públicos se admite que o auxiliar de conversa este realizando até o segundo ano de carreira. Aí xa hai unha diferencia. E, en segundo lugar, exixen formalizar un contrato coa persoa auxiliar, tanto sexa laboral ou mercantil. Polo tanto, esta persoa estaría tamén sempre dado de alta en comparación con estes que non o están. Así que queda claro que para vostedes existe alumnado de primeira e de segunda e que cando lles toca sacar os cartos para pagar e incentivar os dereitos que teñen estas persoas, non o fan. Señora Vázquez, deixen de enfrontar e dialoguen precisamente co Ministerio de Educación para que resolva este problema canto antes e garantir ás persoas auxiliares de conversa os seus dereitos no noso país. Non parece ético que estén 5 anos estes traballadores sin cotizar, cobrando unha bolsa en vez de un salario que casi non lles permite vivir e que, ao fin e ao cabo, vostedes terían competencias plenas para incluso impulsar estes tipo de programas aquí no noso país. O BNG vai apoiar a súa proposta e esperemos que no futuro non sexa preciso engadir a estes auxiliares de conversa tamén para o idioma galego. Grazas. Gracias. Peche desta proposición non de lei, señora Vázquez Suárez. Gracias, presidente. Bo día de novo, señorías. Creo que quedou ben claro neste debate que ninguén cuestiona o valor educativo do programa Auxiliares de Conversa, ninguén dubida da súa utilidade, nin do seu impacto positivo no alumnado. Pero o que está en xogo, señorías, é algo moi distinto, que se o Goberno de España vai asumir ou non a súa responsabilidade. Eu quería decirlle, señora Longueira, que vostede falaba do informe PISA. Tamén hai outro informe
que se fai anualmente, que é o Education First, que vende consolidar a Galicia por segundo ano consecutivo como a comunidade con maior nivel de inglés de España, cunha puntuación de 563 puntos, 23 máis que a media española, e Galicia sitúase na táboa de dominio alto da lingua inglesa no contexto mundial, mentras que o conxunto de España queda na de manexo moderado. Este informe é o maior estudo a nivel internacional. Analízanse os resultados das enquisas realizadas a 2,2 millóns de persoas de 123 países e rexións de todo o mundo, dos cales o 54% foron mulleres e o 46% homes cunha idade media de 26 anos. E insisto, este informe di que Galicia, por segundo ano consecutivo, é a comunidade autónoma de España con maior nivel de inglés. Pois ben, como decía, este non é un problema que creara a Xunta de Galicia, non é un problema que crearan as comunidades autónomas. É o resultado dunha falta de coherencia interna dun goberno que está máis pendente de resistir do argumentario, da consigna e do titular que de garantir a seguridade xurídica dos programas educativos. Que o BNG nos veña a falar de imaxes de vergoña, que nunca quixo falar, nin dialogar, nin chegar a ningún tipo de acordo cando se lle ofreceu, que o PSOE se moleste cando falamos do Goberno central como se non fose lexítimo sinalar a quen ten a competencia, porque a competencia, volvo a insistir, non é da Xunta de Galicia. Vivimos nun sistema democrático no que quen ten a responsabilidade debería de ser quen dé explicacións, e neste caso, pois a responsabilidade é claramente do Goberno de España. Insistir en que a Xunta de Galicia cumpre, xestiona, financia e sostén o programa, e o que pedimos nesta PNL é simplemente que o Goberno central faga o mesmo, que coordine, aclare e garanta sen trasladar o problema nin a factura ás comunidades autónomas. Nós seguiremos facendo o que toca, defender a educación, a seguridade xurídica e a seriedade institucional, sen teatro e sen ruído. Sobre a emenda in voce que plantexan, nos parece un branqueamento escurrir o bulto. Nos o que pretendemos con esta proposta é buscar solucións, porque gobernar non é facer consignas, gobernar é dar solucións. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Rematado o debate das proposicións non de lei, procedemos á votación das mesmas. Comezamos votando a do Grupo Parlamentario Socialista por iniciativa de doña Patricia Iglesias sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia co obxecto de que inicie neste ano 2024, será 25, os trámites para axudicar a construción do segundo tramo da autovía da Costa da Morte. Había unha autoemenda que foi aceptada e votamos. Presentes 73, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Socialista a iniciativa de doña Lara Méndez sobre as medidas que debe adoptar o Goberno galego para darlle impulso ao Museo da Romanización de Galicia de Lugo. Non se aceptan as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e do Grupo Popular. Votamos. Presentes 73, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Rubén Lorenzo, sobre as accións que o Goberno galego debe pôr en marcha no que atinxe o impulso da investigación e do aproveitamento dos recursos mineiros e das materias primas estratégicas.
Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presentes 73, afirmativamente 38, en contra 25, hai 10 abstencións, polo tanto queda aprobada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Noa Presas, sobre as accións que debe impulsar o Goberno galego en relación cos compromisos adquiridos polo presidente da Xunta, verbo dos centros móviles de información á muller. Non sei que na levou, se a levou a Noa Presas ou Noa Presas. Votamos. Presentes 73, afirmativamente 35, en contra 38, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Iago Tabarés, sobre a demanda dirixida ao Goberno galego co fin de que remita no tempo e forma que proceda a información e documentación que lle solicitan as deputadas e os deputados do Parlamento de Galicia. Votamos. Presente 72, afirma... Perdón? Faltame o voto, que votei tarde. Presente 72, 73, afirmativamente 35, en contra 38, polo tanto queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario Popular, por iniciativa de doña Cecilia Vázquez, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe trasladar ao Goberno Central co obxecto de que garanta a continuidade do programa de auxiliares de conversa sin prexuízo económico para as comunidades autónomas. Votamos. Sí, pero a emenda, unha emenda in voce ten que ser aceptada por todos os grupos. Xa se pronunciou do Grupo Parlamentario Popular que non. Vale. Entonces, bueno, repetimos a votación. Votamos. Presentes 73, votan afirmativamente os 73, polo tanto, queda aprobada esta proposición non de lei. Remataron aquí as votacións. E continuamos con unha alteración do orden do día, que é unha pregunta ao Goberno, neste caso pregunta de doña Paula Prado, do Grupo Parlamentario Popular. Moitas gracias, señor presidente. Señor conselleiro, como ben sabe, pois son innumerables as ocasións que temos debatido neste Parlamento e reivindicado o incremento do número de efectivos da Unidade de Policía Adscrita. A última vez que trouxemos este asunto a esta Cámara foi no mes de setembro e a situación de merma era xa dramática. Naquel momento había 344 axentes na Unidade de Policía Adscrita, a cifra máis baixa dende a creación deste corpo. Pois ben, 3 meses despois, seguimos batendo a récords a baixa e hoxe estamos en 338 efectivos nesta unidade. É dicir, un menos que cando rexistramos a pregunta, 5 menos que o ano pasado e 136 menos que no ano 2013, cando co goberno de Rajoy estivemos máis preto que nunca dos 500 efectivos que nos corresponderían por catálogo. Pero chegou Pedro Sánchez e non só aplicou a motosserra na plantilla da UPA, senón que ademais pretende chantaxear a Galicia para que os galegos e galegas paguemos máis polo mesmo. Unha chantaxe na que nos ofrecen dúas únicas opcións, ou seguir facendo máis con menos ou ter que pagar o triple
por contar con exactamente os mesmos servizos. Sabemos que tanto vostede como o presidente Rueda levan tempo negociando e ofrecendo solucións alternativas, ao igual que sabemos que o único que reciben, por outra parte, é a intransixencia ou, no peor dos casos, o silencio. Pero o realmente triste é que estamos sós nesta loita pola dignidade e a seguridade de Galicia, porque nela non podemos contar nin cun bloque nacionalista galego que ao que aspira realmente é a extinguir a unidade de policía adscrita e botar da nosa comunidade autónoma aos corpos e forzas de seguridade do Estado, tanto a Guardia Civil como a Policía Nacional, como así levaban no seu programa electoral das pasadas eleccións autonómicas e que intentaron disfrazar e ocultar a todos os galegos e galegas, e cun partido socialista disposto a sacar dos petos dos galegos máis de 10 millóns de euros só con tal de non levar a contraria a seu amado líder. Así que, ante a dramática situación que estamos a vivir ca baixa de efectivos na unidade de policía adscrita, unha unidade que, como ben sabe todo o mundo, pois ten competencias moi importantes, entre elas a da protección das víctimas de violencia de xénero, que, por outro lado, cada día son máis en Galicia, concretamente na provincia de Lugo. Señor conselleiro, en que situación se atopa a negociación co Goberno central para acadar a cobertura integral do catálogo de efectivos deste corpo? Moitas gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, don Diego Calvo Pouso. Moitas grazas, presidente. Señorías, señora Prado, pois a verdad que a situación na que se atopa a día de hoxe a negociación é a mesma na que se atopaba o mes anterior, o mes anterior, o mes anterior e o mes anterior. Saben vostedes, como lle trasladamos nalgúna das intervencións, tanto aquí como no propio comparecencia de orzamentos, que no mes de febreiro o presidente da Xunta de Galicia se reuniu co ministro de Interior e co secretario de Estado de Seguridade en aquel momento, acompañado por mí mesmo, e lle puxemos en riba da mesa cal era a situación da Policía Autonómica. Lle pedíamos que entre a proposta de novo convenio que facía o Ministerio e a proposta e o convenio actual xa caducado que tiñamos a día de hoxe, podíamos chegar mesmo a un acordo, a un punto intermedio. E iso estaba baseado en que tiñamos funcións distintas en outras comunidades autónomas e que, ademais, o incremento que propoñía o Ministerio era inasumible. Dende aquel momento, dende febreiro deste ano, o ministro dixo que iba a revisar cal era a situación, que outras comunidades estarían dispostas, parecía ser, a firmar, a día de hoxe só firmou Andalucía, e que, polo tanto, xa nos daría unha contestación. Bueno, pois pasaron 2, 12, 10 meses e seguimos sin contestación. Hai pouco, a semana pasada, tivemos unha nova reunión, neste caso técnica, onde volvimos a poñer en riba da mesa esta situación e a verdade é que non temos resposta por parte do Ministerio. Esta semana pasada volvín a escribir unha carta ao ministro para que nos dé unha contestación e un punto de encontro. Seguimos sin contestación. E decía vostede unha cousa importante, que estamos só, sí. É verdade que ás veces é mellor estar só que mal acompañado. Porque esta situación nos a levamos trasladado neste Parlamento en innumerables ocasións. E, de feito, ante esta situación, a Xunta de Galicia tivo que tomar algún axuste e empezamos axustando o número de efectivos que estaban de vixiancia neste edificio, tamén en San Caetano e incluso en Montepío. E a resposta dos outros grupos non foi presionar os seus socios en Madrid para que esta situación cambie, non. É alentar e decir mentiras de que íamos a deixar desprotegidas as vítimas de violencia de xénero. Hai que ter cuajo e moita cara política para decir eso e quedarse tan ancho. Porque eso non é verdade e o saben perfectamente. Nos o que dixemos é que si cada vez temos menos efectivos, si cada vez hai máis denuncias e hai máis vítimas ás que hai que protexer, non podemos prestar un servicio de calidade. E en vez de preocuparlle iso, o que fan é contar mentiras. O que tiñan que facer é pedirlle ao Ministerio que poña máis efectivos en Galicia na UPA. Pero non, prefiren decirlle ás vítimas que se preocupen porque agora van a estar desprotegidas. Eso é falso, rotundamente falso. E parece mentira que algúns lle sigan o xogo.
Uns porque lles interesa e os outros porque non se atreven a enfadar os seus socios. Gracias. Réplica, señora Prado. Moitas gracias, señor presidente. Efectivamente, señor conselleiro, son innumerables as ocasións que o temos traído a este Parlamento. Eu mesma presentei cada vez que vemos que vostedes non consiguen que no Ministerio lles fagan caso e o Goberno nos desprece cada día, cada hora, cada segundo, presentamos aquí iniciativas e o que obtemos da oposición é outra vez traen unha iniciativa da Unidade de Policía Escrita. Pois sí, traerémola unha e outra vez as veces que faga falta. Porque ademais dun agravio económico estamos ante un agravio territorial. Porque a Galicia lle din que non para 162 vacantes. Ahora, eso sí, a Cataluña lle din que sí cando pide 6.000 axentes máis para os mozos de escuadra. E nós non imos consentir que fagan eso. Galicia non quere máis, pero tampouco quere menos que ninguén. Por tanto, pedimos o que nos corresponde. E nós decimos que non a que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego digan que desprotexemos as víctimas. Aquí os únicos que desprotexen as víctimas son os que miran cara a outro lado cando lle presentan denuncias por agresión sexual. E aquí os únicos que miran para outro lado son os que a día de 17 de decembro siguen compartindo o goberno con José Tomé, que se dice que é un agresor sexual dende hai exactamente 8 días. Levan 8 días o Bloque Nacionalista Galego abrazado a José Tomé e, por tanto, desprotexendo e traizoando as víctimas que o denunciaron. Si queren decir presuntas víctimas, dígano vostedes. Nós non o imos a protexer. Os que protexen e abrazan a José Tomé son vostedes. Por tanto, nos, señor conselleiro, a nos parecenos insostible que por culpa da negativa de Sánchez e Marlaska haxa en este momento menos efectivos e sigamos tendo un axente para cada 7 víctimas. Eso non o podemos consentir. Moitas gracias. Peche da pregunta, señor conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Moitas grazas, presidente. Pois a verdade é esa. Nós temos un corpo policial que cada vez ten menos efectivos, como temos explicado neste Parlamento en innumerables ocasións, se debe a xubilacións por un lado e por outro lado que cando os axentes ascenden de grau teñen que cambiar de destino. En consecuencia, ata este momento o que se facía era volver a cubrir esas prazas por axentes da Corpo Nacional de Policía. Pero o Ministerio, nun momento determinado, deixou cerrada esa posibilidade. E para poder cubrir esas prazas nos obriga a firmar un convenio totalmente distinto e moito máis oneroso que o que tiñamos. Nos decíamos que podíamos chegar a un acordo. Un punto intermedio entre a proposta inicial do Goberno, entre a proposta inamovible do Goberno e a proposta inicial nosa, que era manter o propio convenio que xa estaba vencido. E era os asientes que xa estaban a día de hoxe seguir validando a súa financiación polo convenio anterior e os novos asientes resirnos polo convenio actual. Creo que é unha proposta centrada que vai no punto intermedio entre as dúas posibilidades e que podería ser aceptada, pero non queren. Pois se non queren, nós o que temos que garantir, ante todo, é a calidade do servicio. Vostedes imaginan que se sigue incrementando o número de vítimas e non podamos atendelas? Non. E dito isto, por que atendemos as vítimas de violencia de xénero en Galicia? Somos a única comunidade autónoma con unha unidade de policía adscrita que asumiu estas funcións no ano 2018 froito dun convenio firmado co Ministerio. Nun momento no que había unha gran demanda de atender a vítimas de violencia de xénero e Galicia, debido a que tiña unha unidade de policía adscrita moito máis dotada en número de personal que a día de hoxe, nos comprometimos co Ministerio a botar unha man. E que farían vostedes se nun momento determinado o número de efectivos non chega para garantir a calidade dese servicio? Deixarían de prestar un servicio que non é competencia? Pois o normal é que sí. Agora, que está a oposición tratando de decir? Que aquí un día van a desaparecer a protección. Non é certo. Se as vítimas deixan de ser atendidas pola unidade de policía adscrita, teñen que ser atendidas polo Corpo Nacional de Policía.
nunca van a estar desprotegidas. E parece mentira que algún partido político intente xogar con estas cousas, porque volvemos unha e outra vez a demostrar quen é feminista de boquilla e quen lle preocupa de verdad a seguridade das vítimas de violencia de xénero. Isto que está pasando aquí. E non vale decir que non se habían enterado, que isto é novo. Non, porque este asunto o temos tratado e avanzado en moitas ocasións. Somos a única comunidade autónoma que está a prestar ese servicio. Ben poderíamos ter unha financiación diferenciada, porque para prestar este servicio fan falta moitos efectivos. E se non hai efectivos, o que é responsable é advertilo. E a quen ten as competencias pedirlle que ante a imposibilidade operativa de poder prestar un servicio con garantías, quen o ten que facer é aquela, neste caso, a Policía Nacional. Nada máis e moitas gracias. Pregunta de don Iago Tabarés, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Ben, gracias, señor presidente. Señorías, Rueda respalda a Diego Calvo y asegura que si no hay refuerzos, la Policía Autonómica dejará de proteger a las víctimas de violencia machista. A Voz de Galicia, non sei a data, foi anterior, non posterior a súa intervención. Está claro, cando falamos da medida da Xunta de Galiza, estamos a falar da unidade de policía escrita, non de outras unidades sobre as que non temos competencias. Nós, o que lle pedimos, señor conselleiro, ex vicepresidente, é a inmediata rectificación das súas manifestacións sobre a retirada de protección da UPA, da Unidade de Policía Escrita, respecto da que vostede ten competencias as víctimas de violencia machista. Nós o que lle pedimos é unha rectificación, señor conselleiro, é que deixen de utilizar as víctimas de violencia machista como arma reboladiza contra o Goberno do Estado. Que deixen de utilizar, e mesmo creo que é boa oportunidade, señor conselleiro, para rectificar a súa frivolidade na última intervención, que deixen de utilizar os axentes da Unidade de Policía Escrita como arma reboladiza frente ao Goberno do Estado. Que deixen, que rectifiquen e que deixen esa liña privatizadora, non externalizadora, privatizadora, tanto no ensino como na sanidade, como agora tamén na seguridade pública. E, señor conselleiro, dende o Bloque Nacionalista Galego somos perfectamente conscientes de que vostede é responsable desta alarma creada, mas non é o responsable da situación da Unidade de Policía Escrita. O responsable fundamental da situación de perda de efectivos da Unidade de Policía Escrita é o seu predecesor, é o señor Rueda. Primeiro, porque tiña posibilidade de crear un corpo galego de policía e rexeitouna. Algo que está previsto no Estatuto de 1981, que está previsto na Lei de 2007, que está previsto nunha Lei Orgánica de 1976, e que por ordes de Madrid recuaron e agora negan, é algo que o Bloque levaba tan oculto no programa electoral que estaba publicado, donde nos deixen publicar. Obviamente non na TVG. Pero ademais, é que estamos a falar, cando falamos de policía escrita, falamos dun convenio administrativo que tivo a oportunidade de renovalo durante 13 anos, porque está vencido dende 2008. 13 anos tivo o señor Rueda para poder renovalo. E tivo a posibilidade con o Ministerio do Interior Rubalcaba. Tivo a posibilidade de renovalo con o imputado Fernández Díaz. E non o conseguiu. Tivo a oportunidade de renovalo con Zoido. E tampouco conseguiu. E agora ten a oportunidade de renovalo con Marlasca e non o conseguiu. Realmente é un pouco incapaz ou inepto nas súas xestións. Pero hai máis. Agora vostede se queixa de que obrigan a pagar o 50%. Eso, como xa falamos moitas veces, está na disposición final dunha lei de 1986, que vostedes poideron reformar esa lei. Podo reformalo a través do seu grupo parlamentar. Podo reformalo a través dun proxecto de lei ou a través de Montoro. E non o fixo. Gracias. Resposta do conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Fun apuntando as cousas que decía, señor Tabarés. Di vostede,
nos anunciamos a retirada da protección. O que anunciamos é que nos vamos ver obrigados a falar co Ministerio co tempo suficiente para que o Ministerio adopte as medidas que teña por convinte, e isto yo expliquei a vostede e a señora Castro tamén na comparecencia de orzamentos, para que a Policía Nacional asuma esa función. En ningún caso, en ninguna persona con sentido común, en ninguna persona normal podería entender que dun día para outro se iba a acabar coa protección. E di vostede que non somos os causantes da alarma, non. Alarma relativa. Pero esa relatividade da alarma quen a causou foi vostedes e máis os seus socios. Son os únicos que intentan causar alarma e utilizar as vítimas. Señor Tabarés, porque ven que se enche a boca ahora a protección e a utilización das vítimas. Aínda non condenaron, yo decía o presidente pola mañá a súa voceira. Aínda estamos esperando que condenen os comentarios machistas que lle fixeron a miña compañeira de goberno. Pero vostedes aí son incapaces de poder decir nada, porque non se atreven. Di vostedes que durante non sei cantos anos o convenio estaba vencido e non se renovou. É certo, ten vostede razón. Pero sabe por qué? Porque co convenio vencido, sin necesidade de renovarse, seguían cubríndose prazas. Porque os ministros que había a toda agora tiñan a suficiente sentido común para ir renovando prazas aínda que o convenio estivera vencido. E agora o ministro, o seu socio, o señor Marlaska, dixo que ningún. E por iso levamos 2 anos e pico largos, casi 3, reducíndose paulatinamente o número de personal dentro da UPA. Non é porque o convenio este vencido, porque antes estaba vencido e se cubrían as prazas. É por vontade política. E vostede ven a reclamarnos aquí, nos ven a reclamar de todo, pero non se lle ocurriu decir nada, nada, absolutamente nada ao Ministerio. Non houbo ninguna mala palabra ao Ministerio, ninguna reclamación, porque é o que decimos sempre. Vostedes aquí son tremendos. Ahora, eso sí, si ya hai que reclamar aos seus socios, caladiños. Se o dixe o Paula, estamos vendo na Diputación de Lugo, aí caladiños. Non vai a ser que se enfaden e nos manden para casa. Gracias. Réplica, señor Iago Tabarés. Mire, señor conselleiro, teña claro, porque con eso creo que non se pode nin xogar nin frivolizar. Dende o Bloque Nacionalista Galego, perdón, e despois afaga aspavientos, pero primeiro desme falar. Dende o Bloque Nacionalista Galego nunca aplaudiremos a presuntos violadores. Dende o Bloque Nacionalista Galego nunca consideraremos exemplar a un maltratador. Dende o Bloque Nacionalista Galego non consideremos a un maltratador como un divorcio duro. Con eso non se pode frivolizar. Veña do Partido Popular, veña do Partido Socialista ou veña de quen veña. Con eso, ningunha broma, señor conselleiro. Mire, eu insistiría, non xoguen como arma reboladiza, como arma para facer oposición coa protección das víctimas de violencia machistas, ni tampouco cos axentes que prestan estas labores de seguridade. Mire, vostedes sempre nos veñen con mantra de que aquí somos úteis ou aquí somos mansiños ou... Mire, vostedes son ineptos aquí e en Madrid. Son absolutamente ineptos porque, mire, aquí existe unha posibilidade. E a posibilidade que nós lle ofrecemos dende hai moitos anos é crear un corpo galego de policía para que non teñamos que andar mendigando e para que a seguridade dos homes e das mulleres de Galiza non dependa da vontade do goberno do Estado. E vostedes agora non queren. Pero en todo caso, vostedes teñen a obriga de negociar, pero tiveron a obriga e a posibilidade de negociar con gobernos amigos e con gobernos enemigos. Señor conselleiro, se non son... Silencio, silencio, por favor. Silencio. Silencio. Está parado o reloxo, No, xa. Silencio. Silencio, señor, por favor. Por favor, un pouco de calma.
si dixen falamos todos aquí, algunha inconveniencia, con gobernos da mesma cor política ou con gobernos de diferente cor política. Ben, en todo caso, nin con uns nin con outros conseguiron chegar a ningún acordo. Señor conselleiro, se vostede non é quen, dimita. Porque incluso podían ter cambiado a lei. O que están pedindo, por certo, para cubrir por un sistema regular fai falta ese acordo administrativo. Para cubrir a dedo non, pero para cubrir con un sistema regular sí fai falta. Fai falta ampararse. Gracias. Terminou o seu tempo. Sí. No. Mire, aquí está. No, perdone. Eu controlo o reloj. Neste momento, dinlle o pareino e dinlle, porque houve esa pequena interrupción, 22 segundos máis. Gracias. Como? Perdón? Bo Nadal? Non hai eso. No, pero non. É que non escoitei. O aplaudir tanto, non sei. Bo Nadal en... Tamén? Ah, perfecto. Bo Nadal en Palestina, por supuesto, tamén. Correcto. Segundo eso. Peche do Conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes. Mire, señor Tavares, o seu grado de hipocresía é tal que eu creo que ata vostedes mismos o acaban crendo. E vostede que non se pode, apunto, xogar ou frivolizar coas vítimas. Pero, quen está xogando ou frivolizando? Quenes empezaron a decir ou intentar transmitir a idea de que as vítimas iban a quedar sin protección dun día para outro foron vostedes. Foron vostedes e máis os seus socios. Iso que é? Frivolizar, xogar ou que é? Que mira para outro lado con esa hipocresía característica do bloque son vostedes. Cando a CIGA fai comentarios machistas, decía vostede, nin cando un non sei que se lle olvidou un caso. Cando o sindicato nacionalista critica unha conselleira do PP, aí calamos. Porque iso non entra en escena. Aí podemos calar, porque non se lle ocurriu decilo. Pode incorporalo ao seu argumentario, aí calan. E vostedes están privatizando a sanidade, a educación e agora a policía. Oiga, a súa alcaldesa de Santiago é quen recurriu unha empresa privada para atender o túnel porque non ten policías. Aquí, se falamos de privatizar, supoño que serán os do bloque de Santiago, pero aí, aquí se demostra que unha e outra vez os máis hipócritas deste Parlamento, políticamente falando, son vostedes. Os hoy ten difícil defender a súa postura, pero vosotros teñen unha cara de formigón armado tremenda. Di vostede que non se cambiou durante... Xa yo expliquei. Si non facía falta cambiálo, porque o convenio estaba ben. E as prazas, señor Tavares, se iban cubrindo, porque os sucesivos ministros do último goberno do Partido Popular e o principio do señor Sánchez permitían cubrir as prazas, pero nun momento determinado Sánchez cambiou. Non sei se foi polo voto decisivo do bloque, pero cambiou. E decidiu que en Galicia non se lle daba unha praza máis para a unidade de policía adscrita. E a partir dese momento viñeron os problemas. E a partir dese momento, que fixo a Xunta de Galicia? Tentar negociar. Ou cando fomos a falar co ministro, que fomos sin dar noticia a comunicación pública porque queríamos sentarnos a negociar, porque queríamos expoñerlle que temos razóns suficientes para poder ter un convenio distinto. Porque estamos facendo funcións que non fai ningunha outra comunidade autónoma. E porque o noso corpo non é o do Madrid, nin o de Valencia, nin tampouco Andalucía. É distinto. E queríamos un punto intermedio. Que fai o ministro? Mirar para outro lado. E que fai o Partido Socialista? Pois como vostede hoxe pedir a dimisión. Hai que ter cara e ser hipócrita para pedir a dimisión por isto. E non decir absolutamente nada ao Ministerio, que é o que fan vostedes, señor Tavares. Eu lle recomendaría ser un pouco menos hipócrita e atender as mulleres e preocuparse pola calidade do servicio, que é bastante máis importante. Nada máis e moitas gracias.
Punto cuarto da orden do día, interpelacións, neste caso de doña María Monserrat Prado Cores, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre a política de externalización de servicios dentro da sanidade pública galega e as condicións do novo contrato asinado polo Sergas con Rivera Povisa. Para formular a interpelación ten a palabra a señora Prado. Grazas, presidente. Moi bo día. Bo día, señor conselleiro. A principios deste mes de decembro saltaban aos medios de comunicación a nivel do Estado unha información publicada por un medio de comunicación, concreto El País, onde se facía referencia a uns audios do CEO de Rivera Salud, que teño que decirlle que é o grupo propietario do Hospital Povisa co que o Sergas ten un contrato millonario, non? O último deses contratos asinouse abril-maio deste ano por un importe de casi 100 millóns de euros anuais, non? E digo para que vexamos a importancia do que saltou aos medios de comunicación a respecto da actuación desta empresa, que é a mesma empresa propietaria do Hospital Povisa en Vigo, ten para, como mínimo, ter preocupación. No BNG temos máis que preocupación. No BNG tiñamos as alarmas encendidas desde hai moito tempo a respecto de como inviste a cantidade de millóns dos orzamentos da Xunta e, polo tanto, dos galegos e galegas que se destinan a un hospital privado. Temos pedido neste Parlamento todo tipo de información. Temos pedido que se nos faga entrega do contido concreto do contrato. Porque vostedes din que o contrato é público, o único que é público é que hai un contrato e hai un importe. Pero a día de hoxe non sabemos o contido dese contrato, non sabemos cales son as exixencias que se lle poñen á empresa, non sabemos que número de profesionais se lle exixe, non sabemos que tipo de prestacións, non sabemos con eses cartos que teóricamente teñen que pagarse os empregados para atender aos doentes da sanidade pública, non sabemos se con eses cartos eses profesionais tamén atenden a parte privada, non sabemos se parte deses cartos van destinados á infraestructura do hospitalaria que leva a cabo Povisa. Non sabemos se parte deses cartos van destinados a maquinaria, a tecnoloxía de Povisa, porque teóricamente o único que se tiña que pagar é a prestación sanitaria. E temos mostrado aquí a nosa preocupación porque o Partido Popular non queira facer público como se invisten eses cartos, se van para a atención á poboación ou non van. Opacidade total, negativa a facilitar a información. E agora, claro, cando saltan estes audios, empezamos a saber por qué, ou por menos intuímos por que o Partido Popular ten tanto celo en guardar o contido deses contratos. En que non sepamos cantos outros cartos lle meten sin que sexa público. Sí, señor conselleiro, inxección de millóns, 3 millóns a hora, 2 non sei máis alá, por a falta de liquidez da empresa. Porque, ademais do contrato para a atención, resulta que Povisa é o hospital privado que máis cartos leva dese contrato marco para rebaixar a listas de espera dos Sergas, en vez de ter a rede dos Sergas dimensionada para atender a súa poboación, teñena reducida a mínima expresión na área sanitaria de Vigo, igual que nas outras, pero na de Vigo con máxima expresión, e logo fanlle contratos aos hospitais privados para que rebaixen as listas de espera dos Sergas. E que leva a tallada máis grande deses 8 millóns anuais é Povisa. Polo tanto, 97,5 do contrato, 6, poñémoslle 5, máis de 100,
Logo ten unhas condicións moi beneficiosas para acceder a fármacos, paganlle aparte, teñe pagado aparte todo o que é o tema de prótesis. Todo iso é unha nebulosa. Por iso lle digo que é unha nebulosa, señor conselleiro. Usted mírame con cara un pouco así asombrada, non sei se é para ver se disimula ou é que de verdade vostede non sabe todo isto, que ainda non lle dou tempo, porque non hai nada. Vostede dixo que ainda non tuvera tempo de saber cal era a situación nos centros de saúde. Entón, igual non tivo tempo de saber como é a situación en Povisa. Digo porque, de verdade, o resto non o ven de frente, pero, claro, pois se non é así, digo, chegar aquí, o BNG, e eu, aquí, como en este caso voceira, estou disposta a facer unha interpelación outro día cando vostede teña toda a información, ainda que debería tela. Entón, esa é a nosa preocupación. Esa é a nosa preocupación, porque saben cales son os datos de Povisa? Un volumen de negocio de 122 millóns de euros. Eu fuñe facendo a conta. 97,5, máis 5 do contrato marco para listas de espera, máis as condicións ventaxosas para adquirir fármacos, máis que se lle paga todo o tema de implantes ou prótesis, máis... Cal é? Que parte lle queda para a privada? Non? Digo, porque a empresa presume de que, pero vemos que máis do 80%, sendo generosas, é con cartos públicos. Polo tanto, o Partido Popular tiña que ter o máximo rigor de controlar como se invisten eses cartos públicos. Debería telo, señor conselleiro. E o BNG ten probas de abondo de que eso non se está facendo. E, polo tanto, uns audios, señor conselleiro, que estou convencida que vostede xa os coñece. O que non coñecemos é se vostede fixa algunha actuación despois destes audios, ou se lle parecen preocupantes ou non. Polo tanto, a primeira pregunta é: vostede, despois de coñecer uns audios onde o CEO de Ribera Saúde, que é o mismo CEO de Povisa, di textualmente: cal é a nosa capacidade de xestión? Entendo que somos capaces de determinar a actividade que podemos prover. Ou dito de outra forma, establecendo a lista de espera cirúrxica, vai nos determinar a actividade e determinando a actividade, Celia, dirixes a unha directiva, o teu equipo ides traballar e determinaredes cales son os gastos e o nivel de beneficio que teremos. E de aí a idea sería facer interacción até que ao final poidamos alcanzar un beneficio de 4 ou 5 millóns. O sea, todos sabemos que a elasticidade da conta de resultados a lista de espera é directa. E sabémolo porque acabamos de facer en sentido contrario, no ano 22 e 23 decidimos facer esforzo para baixar a lista de espera e agora temos que facer o camiño inverso. Non rebaixalas, sino aumentalas. Aumentalas a costa de facer menos intervencións e, polo tanto, menos intervencións significan menos beneficios. E logo, en outra parte dos audios, o que di é que hai que seleccionar determinados procesos de saúde e os que dean menos beneficio hai que eliminalos. Hai que centrarse nos que dan máis beneficio. Por lo tanto, os caros hai que intentar non facelos. Señor conselleiro, con estes audios sae á luz pública o que xa sabíamos. Como funciona a privatización da sanidade pública e que fan as empresas privadas da saúde para obter o máximo beneficio. Además, parécenos un mecanismo criminal. Hospitais aos que se adxudica a atención da sanidade pública, polo tanto, doentes que tiñan que ser atendidos na pública, se adxudican hospitais privados e fan o que faga falta para gañar cartos. E se iso implica xogar cas listas de espera, non atender a poboación para non gastar cartos en facer intervencións xurídicas, non atender doentes que saen cartos, pois resulta que o fan. E fano por qué? Porque cada euro que non se inviste en que atender aos doentes é un euro máis para a caixa de resultados das empresas. E iso son actuacións criminais. Son actuacións criminais, señor conselleiro. E, polo tanto, o que lle quero preguntar é se o Partido Popular vai deixar de ser cómplice, vai deixar de ser comercial de Povisa
para facilitarlle o negocio e, polo tanto, vai iniciar de inmediato unha investigación, unha auditoría para determinar se as prácticas de Ribera Saúde que saliron á luz cos audios do CEO, que é o mismo CEO de Povisa, vía audios, se están practicando en Povisa. Teñen a obriga de facelo de inmediato. Teñen a obriga de facelo de inmediato. E por que llo decimos? Porque aparte de ser os audios do mismo CEO, hai sospeitas máis que fundadas. E cales son esas sospeitas máis que fundadas? Pois un contrato de máis de 100 millóns de euros dos que vostedes non queren que se sepa o contido. Porque hai denuncias de que hai unha falta de profesionais alarmante, de que en este momento hai 3 ou 4 cardiólogos, ou algún momento que só hubo un en Povisa para atender as urxencias, as consultas, a planta de hospitalización e, polo tanto, tamén quirófanos, UCI, o que faga falta. Vostede cree que con 5 cardiólogos se pode atender a unha poboación de 120.000 veciños da área sanitaria de Vigo? E hai sospeitas máis que fundadas dunhas prácticas temerarias, preocupantes. Temos constancia de que Ribera Saúde, propietaria de Povisa, o que fai é embarcar en avións a profesionais que veñen fundamentalmente de Valencia, pero tamén de outros hospitais, na fin de semana a facer intervencións cirúrxicas a Povisa, que logo marchan. Polo tanto, operan a doentes que non coñecen e doentes que logo non fan seguimento. Isto é criminal, señor conselleiro. E, polo tanto, exixímoslle que inicie de inmediato unha comisión de investigación, unha auditoría para garantir que a veciñanza da área sanitaria de Vigo, que ten a Povisa como prestador de servizos, non a está poñendo en risco, señor conselleiro. De momento nada máis e moitas gracias. Resposta do conselleiro de Sanidade, don Antonio Gómez Camaño. Bueno, moitas grazas, presidente. Señora Prado, eu pensaba que a vostede e ao seu grupo parlamentario non lle gustaba moito vivir mentalmente na actualidade madrileña, ¿no? Pero penso que estaba totalmente errado, ¿no? Vostedes non veñen aquí cunha iniciativa registrada en maio, ¿no? Porque lle preocupe o modelo de contrato co Hospital de Povisa, ¿no? Vostedes traen esta iniciativa porque escoitaron que en Madrid é o tema de moda e queren sumarse ao barullo a ver se poden sacar alguna tallada política tamén en Galicia, ¿no? A vostedes a realidade dalles igual. Saben perfectamente, lo saben perfectamente, que en Galicia contamos con mecanismos de control para o seguimento estrito do cumprimento das obrigas do contrato de Povisa e para garantir a máxima calidade asistencial aos pacientes adscritos a este hospital. Vostedes están máis preocupados de Ayuso que de Galicia. E engado algo. Cando tiveron responsabilidades de goberno, non mudaron a relación da Xunta con Povisa. Pero antes de comenzar a analizar polo miúdo a súa grande hipocresía, imos facer un pouco de historia. Mire, señora Prado, o Hospital Povisa foi inaugurado nos anos 70 como un dos primeiros grandes centros aglutinadores de especialidades. Con este modelo, o hospital non tardou en lograr os primeiros convenios para a asistencia sanitaria pública co Insalud. E desde entón consolidouse a colaboración con este centro e continúa ata os nosos días. Nesta revisión histórica non debemos pasar por alto o que sucedeu, ou máis ben o que non sucedeu, entre os anos 2005 e 2009, cando o bipartito conformado polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego gobernou Galicia. No ano 2006, o goberno bipartito formalizou un documento denominado Acordo Básico pola Saúde da Área Sanitaria de Vigo.
Nese documento, no que tamén participaron organizaciones sindicais, a Confederación de Empresarios de Galicia e a Universidade de Vigo, recollíase a necesidade de manter con Povisa un concerto na súa configuración de hospital xeral con atención integral para garantir a actividade. E máis, ese acordo recolle, literalmente, abro comillas, a conveniencia de manter e potenciar os instrumentos de concertación e cooperación público-privada, cerro comillas, e tamén, abro comillas, o compromiso polo mantemento do emprego do sector sanitario da comarca de Vigo, tanto no ámbito público como privado que preste asistencia sanitaria concertada, cerro comillas. Polo tanto, señora Prado, por moito que vostedes o pretendan negar, vemos que ese documento demostra que a intención do bipartito sempre foi manter o concerto da sanidade co Hospital Povisa. Pero hai máis, hai máis. De 2008 é outro texto que mantén a mesma vontade do Goberno bipartido da Xunta de manter a relación con Povisa. Refírome á Lei de Saúde de Galicia do ano 2008. Esta norma recolle, no seu título quinto, o encontro e complementariedade do sistema público e do sector privado de atención sanitaria. De maneira, a pesar de que estas evidencias documentais igual tratan de eximir vostedes que todo se limitaba a tinta en documentos oficiais, é que en realidade o goberno bipartito, se era beligerante cos concertos con sanidade privada, mentira. Nada máis longe da realidade. Vexamos como foi a conta de Povisa desde o desaloxo do goberno bipartito ata a actualidade. No ano 2009 destináronse 74,3 millóns de euros ao concerto con Povisa. Se actualizamos esta cifra ao ano actual, conforme ao índice de prezos a consumo, podemos ver que isto sería o equivalente a uns 102 millóns de euros en prezos actuais. E sabe canto destina actualmente a Xunta ao contrato de servicios actual que mantén con Povisa? E fago aquí un pequeno inciso para remarcar que cambiamos a fórmula de concerto a contrato de servicios, o que significa que a Administración só paga polos procedementos realmente realizados. Pois mire, para ese contrato de servicio establecese un orzamento máximo de 194,7 millóns para un período de 2 anos, o que significa un máximo de 97,4 millóns de euros anuais. Vai resultar agora que a Xunta actual destina a Povisa menos cartos dos que asignaba o bipartito no que vostedes estaban. Ese goberno que cando nós o lembramos, vostedes din que xa pasou moito tempo e que non serve de referencia das políticas que faría hoxe o BNG. Pero agradezco que admitan vostedes que podemos comparar os datos de bipartito cos actuais, xa que iso nos permite mostrar aos galegos a diferencia na xestión entre vostedes e nós. Porque cos datos na man semella que os que tratan de engrosar a conta de resultados das empresas son vostedes. Mire, non só era máis diñeiro o destinado polo bipartito a Povisa en termos comparativos, senón que co bipartito a cobertura sanitaria deste centro ni tan siquiera era boa. A lista de espera cirúrxica situábase a finalización do ano 2008 en 113 días. Actualmente, para comparar, sitúase en 53 días, 60 días menos que cando vostedes gobernaban, 2 meses menos. Quero explicarles tamén, polo miúdo, o cambio de modelo contractual, pois resulta francamente apaixonante como pasaron vostedes de pedir o cambio de modelo para que se adecue ás recomendaciones do Consello de Contas a criticalo, non sabemos moi ben por qué. Señoría, mudamos ao anterior concerto cun sistema de cápita por un contrato de servicios no que o pagamento a Povisa efectuase en función dos procesos e da actividade efectivamente realizada. Isto permite asustar o importe á cantidade real de procesos que se realizan, segundo as tarifas establecidas no contrato. Estes custes e tarifas poden verse no perfil do contratante do Sergas, na resolución de adjudicación do contrato que está publicada. E, por suposto, non houbo ningún escurantismo nin falta de transparencia no novo contrato, como vostedes insinúan. O procedimento contractual é o de negociado por exclusividade, procedente para a contratación desta prestación ao abeiro do artículo 168 da Lei de Contratos do Sector Público. E como nos aseguramos de que o contrato con Povisa se cumpre?
Pois coa creación da Unidade de Supervisión e Control constituída desde o día 1 con empregados públicos para asegurar o cumprimento das obrigas contractuais e para garantir que a asistencia complementaria que se presta en Povisa se dá coas mesmas garantías que a do Servicio Galego de Saúde. Insisto, señoría, temos mecanismos de supervisión e control moi exixentes, algo que debe sumarse ao modelo de pago por actividade en lugar do pago por cápita, é dicir, que só se abonan as atencións que se realizan. Vostedes sinálanse como contrarios a un modelo contractual que prevé mecanismos que incentivan a reducción de listas de espera. Un novo modelo que, insisto, responde ás recomendaciones formuladas polo Consello de Contas. Como sei que vostedes son teimudos, permítame que insista. Desde a Xunta estamos a facer un seguimento estricto do cumprimento das obrigas do contrato que temos con Povisa. Para iso, creamos unha unidade específica de supervisión e control que empezou a desenvolver as súas funcións desde o inicio da execución do contrato e está conformada por diversos profesionales da área sanitaria de Vigo. Esa unidade vela porque a asistencia que se presta en Povisa se dea con plenas garantías as mesmas, exactamente as mismas, que as do Servicio Galego de Saúde. Teño que lamentar, unha vez máis, que vostedes, por mero oportunismo político, traten de sementar dúbidas sobre a asistencia médica que se presta nese centro. Considero, unha, que non é de recibo, e dúas, que é unha irresponsabilidade absoluta tratar de menoscabar con falsidades a confianza da xente nos profesionais que as atenden en centros como Povisa. O que deberían de facer é rectificar, non xogar con temas tan delicados e non facer política con temas que poden mermar a confianza dos pacientes no sistema sanitario. Moitas grazas. Gracias. Réplica, señora Prado. Señor conselleiro, esta iniciativa é de maio porque foi cando ustedes asignaron o contrato. Pedimos o contrato polo artigo 9, levamos o tema á comisión, pedimos todo tipo de información e vostedes néganse a dala. Néganse a dala. Nos intuíamos por qué. Pero que resulta máis que preocupante que o máximo responsable da sanidade pública do noso país salte aos medios de comunicación a actuación dos responsables da empresa propietaria do Hospital Povisa, que os Sergas, polo tanto, do orzamento dos galegos e galegas, lle destina máis de 100 millóns de euros ao ano. Unha práctica que significa gañar diñeiro a costa do que sexa e, polo tanto, aínda que se aumenten as listas de espera, non facer intervencións cirúrxicas e, polo tanto, gastar menos, non facer actuacións en doentes que resulta que sexan costosas e, polo tanto, demoralas ou desvialas a outros hospitais, e resulta que ao Partido Popular non lle preocupa. Non lle preocupa. Por que non lle preocupa? Porque o obxectivo do Partido Popular no goberno da Xunta e ali nos gobernos que está é actuar ao servicio do capital. O máximo obxectivo do Partido Popular en Galicia é facilitar o espolio do noso país, sexan recursos productivos, sexa facilitar o negocio a Altri ou sexa facilitar o negocio a costa da saúde dos galegos e das galegas. Esa é a máxima prioridade do Partido Popular. E resulta que hai evidencias de que as prácticas detectadas no Hospital de Torrejón se están levando a cabo en Povisa e o Partido Popular, vostede que lle preguntei se vai facer unha comisión de investigación a unha auditoría, non contestou, e resulta que
que prácticas fai Povisa? Ter un cadro de persoal moi por debaixo das ratios mínimas. Insisto, 3-4 cardiólogos para todo o hospital. Que equipos de médicos que veñen desde outros lados o fin de semana a operar doentes que non coñecen e que logo non lle fan seguimento, e que parte dese seguimento logo se fai na sanidade pública, nos centros de saúde. Por que cree que pasa todo isto? Para aumentar a conta de resultados. E resulta que o conselleiro non ten intención de abrir unha investigación nin unha auditoría. Xa lle digo aquí que o BNG, dende logo, vai seguir insistindo e vai seguir trasladándolle a opinión pública porque o Partido Popular oculta a cantidade de millóns que lle destina a Povisa para que non se sepa que o único objetivo é facilitarlle o negocio inda que sea a costa da saúde da poboación, en este caso da área sanitaria de Vigo, porque esa é a realidade. A realidade é que lle facilitan o negocio e lle permiten que os cartos que tiñan que ir para atender aos doentes vayan para o peto da empresa. Iso é o que permite o Partido Popular. E mire, voulle dar varios datos. Salta o escándalo en Madrid. Salta o escándalo en Madrid. O primeiro dato é que o seu máximo xefe, o sea, o señor Núñez Feixóo, di: exixe ao goberno de Ayuso que realice unha auditoría absolutamente rigurosa do Hospital de Torrejón. En Madrid sí, en Galiza non. En Galiza non, porque o que pasa en Galiza, os escándalos de Galiza, a caixa que o Partido Popular lle permite facer as empresas privadas, eso, como aquí somos un tesouro para facilitar o negocio á Unión Europea e ás empresas, aquí non hai nada que investigar. Escándalo, escándalo, señor conselleiro. Segundo dato, que en maio, isto é información depositada no Rexistro Mercantil, cesouse a anterior responsable da empresa, a señora Elisa Tarazona, e di textualmente: tras conocer determinados hechos llevados a cabo por su parte y que son constitutivos de un incumplimiento muy grave de sus deberes fiduciarios como consejera, estas conductas suponen una clara vulneración de los principios más elementales que presiden el Grupo Rivera Salud. Es decir, que a anterior foi cesada por isto, que o que está no seu sitio desde hai uns meses deixa de ser o CEO de Torrejón, pero sigue sendo o CEO do resto do grupo e, polo tanto, de Povisa, con estas prácticas salidas á opinión pública, e o Partido Popular non lle preocupa que os cartos dos galegos e galegas non se invistan para atender a saúde dos galegos e galegas. Sabemos que hai un concerto de 95,7 millóns anuais. Sabemos que hai un contrato marco de 8 millóns anuais do que Povisa leva a mellor parte. Sabemos que Povisa beneficia das condicións económicas para comprar fármacos. Sabemos que o Sergas asume o pago de medicación ambulatoria, o impacto das próteses, implantes e a formación dos MIR. Sabemos que a maiores o Sergas transfire recursos adicionais a Povisa para rebaixa a lista de espera, como dixen antes. Sabemos que deriva a este hospital privado probas complementarias de doentes de cribado de colon ao Álvaro Cunqueiro para que non lle sexan costosas a Povisa. Sabemos que se derivan agora as unidades de queimados tamén ao Álvaro Cunqueiro porque resulta que Povisa xa non era rentable. Sabemos que dos 122 millóns de euros da actividade de Povisa prácticamente, o sea, o 90% é a costa dos galegos e das galegas. Sabemos eso, e sabemos as prácticas que fan e que saliron agora á luz pública. Remate, e tamén sabemos que o Partido Popular se nega a facer públicos os contratos, a que sepamos o detalle, a que sepamos cal é o nivel de exigencia, a que sepamos que ratios de persoal ten que ter, a que sepamos se hai unha comisión de seguimento, porque, señor conselleiro, non hai absolutamente ningún control mínimamente rigoroso que non poida detectar que só hai 3 ou 4 cardiólogos, que non poida detectar esas prácticas cirúrxicas, que non poida detectar cal é a situación de Povisa. Gracias. E se as detecta, vostedes son cómplices absolutos de que en esas condicións se lle este prestando atención sanitaria a máis de 120.000 persoas da área sanitaria. Gracias.
Peche da interpelación, conselleiro de Sanidade. Gracias, presidente. Señora Prado, sabemos, xa saben todo. Entonces non sei o que ven o da falta de transparencia, o oscurantismo. Sabemos. Mira, señora Prado, acordo básico pola saúde na área sanitaria de Vigo. 26 de xuño de 2006. Por certo, hai aquí un Antonio Gómez tamén, pero non son eu. O sea, aquí empeza a historia e aquí acaba o seu relato, a súa historia. É o que é. Mira, se fose verdade o seu relato, se fose verdade que buscamos desmantelar a sanidade pública para favorecer as empresas privadas como o Hospital Ribera Povisa, dígame, como explica a disminución de adscritos á Povisa desde os 140.000 do 2009 ata os 112.000 da actualidade? Como explica que fose un goberno encabezado por Alberto Núñez Feijóo o que permitiu a libre elección de centro hospitalario para a poboación da área sanitaria de Vigo? Libre elección de centro hospitalario, porque, señora Prado, a poboación da área sanitaria de Vigo pode elegir cada ano e con total liberdade ao que centro hospitalario vigués desexa adscribirse para recibir atención sanitaria. O prazo volverá a abrirse en abril de 2026, unha vez transcurrido un ano de vigencia do novo contrato de servicios tal como está previsto. En esa liberdade de elección na que 112.000 persoas escolleron o Hospital de Povisa como centro de referencia, un hospital, insisto, supervisado pola Consellería de Sanidade para que a asistencia sanitaria estea sempre garantida coa máxima equidade. En terceiro lugar, como explica vostede que a poboación galega, segundo o barómetro sanitario do CIS, sexa a segunda de todo o Estado que máis confía na sanidade pública en vez da sanidade privada para un ingreso hospitalario? Un 85% fronte ao 36% da media nacional. Mire, vou explicarles algunhas das principais ventaxas que supón para a poboación adscrita a Povisa o novo contrato. Porque, anda que vostedes non o pensen, este novo contrato supón novas medidas que os pacientes e os traballadores de Povisa, pacientes e traballadores, van a agradecer. En primeiro lugar, o feito de que Povisa comenzase a incorporar a historia clínica electrónica Janus 5. Povisa comezou a traballar co sistema de historia clínica electrónica do Servicio Galego de Saúde o pasado 24 de setembro na área de hospitalización e o 15 de outubro en urxencias. E esta mesma semana, mañán, está previsto que se comece a incorporar ao sistema Janus toda a área ambulatoria, algo que se fará de feito progresivo. Deste xeito, os profesionais poden escribir na plataforma todos os informes, notas evolutivas, recetas electrónicas, peticións de transporte non urxente e prescripción de terapias respiratorias. Ademais, levouse a cabo o proceso de migración de información previa asociada aos pacientes, facendo que esta estea integrada e disponible para ser consultada. Isto permite mellorar o acceso á información por parte do resto de profesionais da rede do Servicio Galego de Saúde e permite aos cidadáns adscritos á Povisa poder consultar os seus datos de saúde na plataforma e-Saúde. A segunda medida introducida no contrato beneficia aos traballadores de Povisa e poderse adxudicataria a aplicación dos incrementos retributivos pactados no convenio colectivo. E por iso non entendo que vostede cuestione o compromiso da Xunta coas condicións laborais do persoal deste centro. Concretamente, esta medida supón neste ano unha suba do 3% para estes traballadores. E, en terceiro lugar, impúxose a obriga para a Povisa de realizar investimentos en obras ou equipamentos hospitalarios dun mínimo do 3% do importe anual do contrato. Remato con 3 conclusións. Primeira, vemos que o BNG está disposto a todo para criticar a Xunta. Dalle igual que teña ou non teña que ver coa acción da Xunta, porque o obxectivo do BNG con esta iniciativa era traer a colación unha cuestión da actualidade madrileña. Só así se explica que 9 meses despois da firma do contrato traian vostedes e o PSOE iniciativas relacionadas co Hospital de Povisa a este pleno. Segunda, a Xunta
A Xunta conta coas ferramentas aceitadas para evitar que a atención sanitaria en Povisa se desvíe dos principios que rexen a sanidade pública galega. Contamos cunha unidade de supervisión e control constituída dende o primer día. E terceira, o novo contrato supón melloras tamén en canto a investimentos, condicións laborais e integración do Llanus. Hoxe de novo queda aprobado quen rema pola saúde e o benestar dos galegos e quen na súa contra. Moitas grazas e feliz festas, señora Prado. Gracias. Suspendemos hasta as 4 da tarde e vémonos 6 horas no segundo.